Que tal? Damosvos a benvida ao chat en directo de Nus Cachousa. Moi boa tarde. Colleume así un pouco o toro, pero moi boa tarde. A ver, hai alguén por aí que non estou eu atendendo moito á xente e non sei se estades espera por aí. A ver... Que fixen xa? Estamos en directo. Hola, que tal? Moi boas tardes, Brais. Desde Islandia, ni máis ni menos, Dios mío, desde Islandia. É un pouquiño lonxe. Desde Islandia cadranos un pouquiño así a lonxe, a desmán. Non sei por que teño isto aquí. Aí está. Moi boa tarde. Que tal? Tendes o cafeíño preparado? A verdade é que hoxe está un día a mar de chulo. Estaba o día para pasear, ao mellor non era o mellor día para facer un directo con vos, pero bueno, vexo que, mire, está aquí Brais desde primeirísima hora, Celi desde Amoedo, Pilar que non sei desde onde nos está, hoxe 23,2 metros de neve, 23 metros de neve, 23 metros de neve, iso é máis alto que a miña casa. Jesús, Dios mío, que caloriño debe facer aí. Boas tardes desde o fin do mundo. Eso debe ser desde Fisterra, ou máis alá aínda, porque eu non sei se hai máis fin de mundo despois de Fisterra, que non sei. Menos 23 grados de Brais, Dios mío. Eso respírase. O sea, cando respiras non che quedan os pulmóns aí petrificados, como para tolar en cachos ou así, como unha merluza congelada. Mercedes dinos que en Melide fai moi bo tempo. Aquí tamén, aínda que xa empezou a refrescar, que parece que xa a tarde que xa non quere ser todo o que era. Hola, tocayo, hola, que tal? Vou coller as gafas que se non leo ben. Tiñas aquí, tampouco non é que... Desde Burela, hola, que tal? Teño os bigotes congelados. Non me extraña, Brais, eu tamén os tería congelados os bigotes. Madre mía, menos 23 grados, eso é unha barbaridade. Hola desde Burela, outra tocalla. Hola, Ana, que tal desde Burela? Desde Madrid, Mariana. Hola desde Madrid, que tal por Madrid? Que tal está o tempo por Madrid? Está bo? E Inés dinos desde Oseiro, Arteixo, que bonito, é verdad que é un sitio tamén sonoro. Vou ter que facer uns vídeos de sitios sonoros, que dá justo dicilos que... Bueno, pois desde Arteixo, un día fenomenal. Te fixen a compra, onte fixo a compra da súa vida, esperade que non lo vai a contar, encontrou a planta de pera melón. E onde atopaches, Inés? Contanos tamén onde encontrastes, por si aí cerca de Arteixo hai alguén daqui e a pode ir a mirar. Desde Viveiro, desde Xil, Meaño. Xil é un sitio, Lidia. O sea, desde Xil, en Meaño sei onde é, un día estupendo. Pois vese que estuvo un día estupendo por todo Galicia, eso é maravilloso. Bueno, por todo Galicia, máis polos outros lados, porque, mira, Carmen Bouzas, desde Zurich, que tamén está alá, moi lexos, moi lejano, como o país del REC. E que tal está o tempo por Zurich? Carmen, contanos un pouquiño, que me parece a min que de Zurich aquí non hai moita xente, Jorge, como vai? Moi bo domingo, vai ben, o domingo vai ben. Tendes o cafeíño preparado? Mira, Xil, dígovos porque eu tampouco non o sei, pero danos a vida que non lo di Lidia. É unha parroquia que pertence ao Concello de Meaño. Pois é moi bonito, Xil. Como Xil Ríos. Xil. Mariana, en Madrid, buen tiempo. Tamén buen tempo. Fresco pero soleado, dinos Carmen. Eso era en Zurich, creo. Non, Carmen? Jara. Pois como aquí, bueno, que ao mellor non temos a mesma percepción do que é frío. Ao mellor menos 23 grados, como nos dicía aquí o amigo que estaba alá
en Islandia, pois menos 23 grados. Para mí iso é irrespirable, pero, claro, ao mellor fresco, aquí é fresco, pero hoxe, aquí, en Ribeira, na beira do mar, estivemos a 16, 17 grados. É o que vamos a ter durante toda a semana. Sol e nubes, pero entre 16 e 17 grados. Toda a semana. Predición para 15 días. Mais ou menos así. Así que vamos a ter un tempo super genial. Moi boa tarde. Moi boa tarde. Que máis hai por aquí? Brais, encántame os muiños de Lore. Lore, que é un sitio, ou Loure, explícame mellor, Brais, donde hai uns muiños que eu teña que ir a mirar, claro, que ao mellor tampouco non nos conoso. Carlos Seijas, dinos desde Nós. Hai un sitio que se chama Nós, de verdad. Ei, eso sí que é digno de ir a mirar, de ir a visitar. Nélida desde o Touro, que supoño que non será o Touro que temos aquí, que tamén temos un sitio que se chama Touro, senón que será o Touro que é, creo que na Coruña, ou, bueno, polas aforas da Coruña. Xavier, moi boa tarde, Xavier, chegaches, ves? Lores de Xil. Lores de Xil, que é desde Fontoura, Valença, Gisela tamén. Donde é iso, Fontoura, Valença? Non sei. De onde é? Gisela, tenos que dicir en donde é ese sitio, porque eu non sei ubicalo, ou que mo diga alguén, se o sabedes. Bueno, desde Tui, hola, a ver, que nos explica Gisela. Hola, desde Fontoura, Valença, debe de ser do Baixo Miño, claro, debe de ser de Portugal, claro, moi ben. Agora veu así a inspiración, como ao ver o de Valença, a seca, co rabiño abaixo, se me dei de conta que era a nosa veciña daqui de Portugal. Pois encantada de terche por aquí tamén. Non sei se di Gisela, supoño que Gisela. En Tui, tamén 18 grados agora mesmiño, Gisela, en Portugal. Donde está Dona? Por que teño que saber eu onde é Dona? Que é unha discoteca? Son na discoteca ou a salón de fiestas, pero eu non sei onde é Dona, non sei. Gijón, moi bo tempo, moi ben, Elvi, pois como aquí, así que creo que hoxe tuvemos todo o mundo moi bo tempo. E dinos María Souto que desde Codeseda, a estrada fixen dixen fin do mundo de broma. Ai. O sea, que da estrada de aí do lado, que de fin de mundo non ten nada, porque esta non ten un acantilado, nin nada que se pareza que podes dicir, pois aquí acabouse o mundo, e vennos dicir que de aí da estrada. Estades en carnavales tamén. Bueno, agora vamos a estar xa todo o mundo en Entroido, en carnavales. Bueno, pois nada, os saludiños xa están dados, máis ou menos. Espero haber saludado máis ou menos a todo o mundo. A ver. A ver, cando pon aquí un mensaje que está retirado, que non sei por que está retirado, non sei por que hai aí un mensaje retirado, que me supoño que non pasaría nada. Dona Dana está en Touro. Dona Dana, non lín eu ben. Non é que non lereu ben, é que estaba mal escrito. Dona, é Dona Dana. Dona Dana é unha discoteca, sigo dicindo mismo, non sonaba a discoteca así, ou un salón de fiestas ou así, pero tampouco che son de Donas Danas. Eu non vou a salóns de fiestas, mi madre eu non sei os anos que fai que non vou a unha discoteca ou algo que se lle pareza. É que agora o que teñen eses sitios é que teñen problemas de non sei se é de vista os DJs ou de audición, pero non poñen a música acorde á xente que estamos ali. Quero dicir, se ti ves que o teu público ten entre
das a 15 anos ou así, ou das a 14 hasta 20 e pico, 30, bueno, pois pos un tipo de música, pero, joder, si todos temos unha mediana edad, pois pon música máis... É que non me gustan as músicas. Entón, non se me fai nin atractivo ir a sitios así, porque doime a cabeza con esa música. Cando son os carnavales? Aquí xa empezaron, Brais, porque mira, hai sitios como Xinzo de Limia ou así, que xa empezaron, que ademais botan todo o mes de febreiro de festa. En Lalín tamén xa empezaron, e bueno, en moitos sitios xa empezaron, pero aquí en Ribeira, por exemplo, e aquí nos alrededores son a segunda semana, o sea, sobre o das... o 13, martes, mira ti, non sei se os sabíades, pero este ano, martes cardará en 13, este ano, estes carnavales, quero dicir, martes 13, así que, eso, para as persoas supersticiosas, que sepades que aquí en Troido é o martes 13, e aquí o martes 13 é o martes de carnaval, o día fuerte, o día que poñen como festivo, non? Para poder andar toda a noite de parranda. Aquí que chegou nos Cris desde o Galiñeiro, moi boa tarde, vivo o Troido. De que sitio de Galicia eres? Son da zona das Rías Baixas de Ribeira. Ribeira ao mellor non che di nada, pero bueno, dunha beiriña da ría da Arousa, da esquina da parte non da Arousa, sino da parte daqui, da outra parte, do outro lado da Arousa, é dunha ciudad que se chama Ribeira. Hola, son Óscar de Cambre. Hola, Óscar. Óscar Méndez de Cambre. Que tal? Moi boa tarde, moi benvido, Óscar. Estábamos falando un pouquiño de entroidos. Estaría ben que faláramos, non sei, un pouco dos postres típicos de Entroido ou de como facíades cando erades pequenos. Me imagino que en todos os sitios máis ou menos se facía igual. Aquí estilábase moitísimo ir disfrazados de choqueiros. Choqueiros era a roupa máis bella e chea de lixo que había pola casa, esa era a que che valía para ir disfrazada de choqueiro, de Entroido. Bueno, digamos, os rapaces vestíanse de vellas e as rapazas vestíanse de vellos, algo así. Se non, todo o mundo botaba man da funda azul, de traballar, non? A que usan as persoas que traballan de albañil, así, pois esa funda azul valía sempre, todos os anos valía. Manchábase con pintura e así, esa valía. E aquí íbase polas casas, tocabas á porta, metíaste na casa e esperabas a que a xente desa casa, bueno, ibas ás casas que eran conocidas, ás casas máis guais, non? Nas que sabías que non che iban a dicir vaite daqui, rapaz. Entón, pois, entrabas na casa e estabas ali esperando a que a xente da casa adivinara quen eras. Bendita inocencia, porque eu creíame que non me conocían. E eu, a ver, doume de conta hoxe en día de que, así como entras pola porta, xa saben quen eres. Ainda que só los ia pola altura, mas porque nos matábamos á risa, porque facíamos pensando que non nos estaban conocendo de verdad tanto tempo, falando, non, os da casa uns cos outros. Ai, quen será? Pois non sei se non será. Ai, non sei se non será fulanita. Non é, home, non ves que non é tan grande ou non é tan pequeno. Bueno, eu matábame á risa. Claro, cando se cansaban de dicilo, pois dicíanos os nombres. Ai, xa sei quen eres a filla de non sei quen ou tal. Así. Entón, dábamos de comer milindros e orellas e fillós, normalmente eso, pero había algunhas casas que tamén se atrevían, iban un pouco máis alá e ofrecíanos un vaso de viño con gaseosa. E tomábamolo, E tamén había sitios onde nos daban unha copiña de Jerez, porque cando eu era pequeno o Jerez era como unha cousa moi típica en moitas celebracións, non só o Jerez, tamén había unha cousa que se chamaba o quinito, que era como un viño dulce, era moi parecido ao Jerez. O Sansón, a ver se me acordan as marcas, o Sansón, o quinito, había outro, a ver, non me acordan, caches na má, que era o que se lle botaba ao postre das
da tarta da abuela. Non sabedes esa tarta típica que era galleta flan, galleta chocolate, galleta flan. Bueno, entre tantos, as galletas que puñías de capas alternas íbanse mollando en un plato con leite e moito jerez. Tiña que saber a jerez. Sansón, un era Sansón, outro era Aníbal, acabamos de acordar, e o outro era o Quinito, que Quinito era como un rapaciño así pelirrojo, cos pelos así, parecía un tipo Son Goku, pero pelirrojo, que ás veces le jalaban os muñequiños na botella do Quinito. E por aquí ten que haber xente que se acorda. Pois así. E así pasábamos a noite do Entroido. Depois, cando fun un pouco máis grande, empezáronse a facer como xuntanzas ou así, non, de baile en unha casa de cultura que tiñamos, e levábase música e así, entón se xuntaba ali a xente, cada un levaba, que se sigue facendo, cada un leva un pouquiño da casa, pois unha duxe de melindros, unhas poucas fillós, ou postres típicos, un biscoito, ou un carrapito, ou así, e faise igualmente como unha festa. E agora faise xa hasta concurso para ver quen é máis guapo, e así. Mariana, dime, yo encantada de escuchar todo lo que cuentas, costumbres. Pero seguro que también no sé de onde eres, Mariana, encantada de saludarte. Seguro que hai sitios, o sea, que en tu sitio que hai cosas chulísimas, dignas de escuchar. Desde Santiago de Compostela temos o liño. Aquí tamén, Mariluz. Que guai. Pois aquí tamén hai un soliño. A verdad que está unha tarde bastante soleada. Entiendo el gallego e me encanta escuchar. Muy bien. Encantada. Todos nós queríamos nos disfrazar porque o que non se disfrazaba era o que lle daban cunha corre. Daban cunha corre nas cachas. Aquí había un home que lle gustaba emborrachar os rapaces. Aquí tamén. Eu penso, estou casi segura que en todas as parroquias hai unha persona que aproveita esa noite para emborrachar os rapaces. Porque nós non dicíamos que non. A min o jerez dulciño gustábame moito máis con gaseosa, Pero eu así, aquel de... pois a mí gustábame. Mira, vamos a contar unha costumbre que tamén había na miña casa. Eu teño un de meus irmáns ten un ano máis que min, pero nacemos o mismo día, o mismo mes, o mismo día. Entón cumplimos anos o mismo día. E a costumbre era, miña nai, como podía a prova tamén, e non sei onde xuntaba os cartiños e compraba unha botella de Sansón para ese día, de jerez, de viño dulce, era unha especie de viño dulce. E íbamos ca botella con unha copa ou con dúas copas, xa da casa, as copas xa da casa. E íbamos ás casas donde con quen mellor nos levábamos, non, da aldea, e íbamos invitar aos veciños e ás veciñas a unha capa de jerez porque estábamos de cumpleaños. Mira ti, que costumbre tan bonita. E nos íbamos contentísimos a invitar a xente a unha copa. Todo o mundo vivía pola mesma copa, tampouco non había problema ningún en que tal, sabes? E había xente que chichimpaba a copa inteira e había xente que todos os da casa vivían un pouquiño da mesma copa para non nos gastar a botella inteira do jerez. E despois, sempre nos daban unhas monedas, non vos sei dicir canto, pero claro, cando eu era pequena, que che deran 5 pesetas era moitísimo, porque eu acordome ainda dos 50 céntimos, ou sea, dos reales, dos 50 céntimos ainda partido, o céntimo partido en reales, entón claro, 5 pesetas era moito, ao mellor dabanche pois unha peseta ou 2 pesetas, con 5 pesetas viñas máis contenta que o cancas pulgas. E facíamos eso tamén co jerez. Dinos Inés, eu tive un muñeco dese, se tiña ombligo. Ai, que me perdín, Dios mío. Espera, deixame ir un pouco máis para arriba. Como é o muñeco? Que muñeco era? Inés, volveme a dicir que muñeco era. Despois fomos a Ribeira e cambiou moito. Despois de moitos anos fomos este verán a Ribeira e cambiou moito.
A ver, todos os sitios cambian, si me dis que foi despois de moitos anos, penso que todos os sitios cambian. Iso está ben. Non sei que muñeco... Tú vestes un muñeco do Quinito, dis? Inés, do Quinito? Que guai! Que guai, Inés, eu tuve tamén, era... así, bueno, era casi como... Bueno, non me acordo moi ben, porque eu era moi pequena, pero, bueno, recordo que era así, e que era durísimo, duro, duro, duro. Mi má, despois anduvo por ali polo jaliñeiro tirado, perdeu o seu color, porque quedou co plástico tal, pero recordo que rescindía moi ben. Así como ora venden especialmente, como se chama, mi pequeño poni, non? Que pode rescender a fresa ou a tarta de fresa. Pois, daquela, quen tiña a sorte de ter muñecos, pois xa o plástico rescindía a mar de ben. Non é como agora que colles cousas de plástico e rescéndelas e cheiran mal. Ou a petróleo non cheiran ben. Daquela os muñecos de plástico cheiraban ben. En Burela, dinos Anacleta, vestíamonos de entroido, que era como con roupa vella, de moitos colores, mal amañados, nós tamén. E tamén íamos polas casas a pedir unha pesitiña. E tamén nos daban orellas, fillós e buña. Pois igual que aquí, Anacleta, mira ti, en Burela, e facíamos aquí exactamente igual. E non vos perdades o conto, porque claro, disfrazabas o corpo e tratabas de poñer a roupa máis ancha ou poñías un cojín, daquela non había cojins, pero metías calquera cousa na barriga e poñías un cinto para que parecera que tiñas barriga, para deformar o que é a forma do teu corpo, non? Para que non te conocera ninguén. E total conocían, non sei, que non salíamos da aldea, sabían de sobra quen éramos, pero a ilusión esa de que non te conoceran era moi grande, era moi intensa. E que facíamos? Porque claro, daquela non había nin cartos para comprar un antifaz ou unha careta, nin había sitios onde compralos, porque antes non había as tiendas que existen hoxe en día, non? Por exemplo, non había bazares como para vender esas cousas, non había cadenas xiens, o sea, tiendas destas dos chinos, non? Que venden todo a €1. Bueno, antes era cadenas xiens porque eran as pesetas as cousas, pero non había onde comprar caretas, nin había, ou polo menos a miña casa, era moi difícil que alguén tuvera goma para fabricarte ti mesma un antifaz e poñerlle goma así. Entón, que facíamos? Dunha sábana vella, nas casas da aldea sempre había sábanas vellas para todo. Entón, dunha sábana vella ou dun trapo ou dunha camiseta vella ou así, poñíamola e amarrábamola aquí atrás. Entón, quedábamos pegada. Entón, outro, o que che quería axudar, co que ibas a ir, collía así o trapo e cortaba o camiseta. E facía un ollo. Ou facíalo ti mismo, ou facías así, marcaba os ollos, e ibas cos ollos cortados e máis co cacho de boca. Para que non che conoceran, o furado tiña que ser moi pequeniño, porque había quen che miraba para os labios e que che conocía. E, bueno, eu penso que che conocía xa ao entrar pola porta, pero para facer o paripé, non? De facerche a ilusión de que non che conocían. Entón, facíalo un furado pequeno, pero claro, non podía ser un furado tan pequeno, que non che entraran despois os cachos do milindro, porque se facías así, era floso, e metías por aquí o aquel, igual che vían esta forma da cara, entón, se che conocían, alá vai todo o intento de pasar desapercibida, xa non valía para nada. Entón, estou pejadiño aquí ao pescozo, e o furadiño era para que entrara ben o milindro ou a filloa, para poder meter a filloa, pero que non che conoceran. Mira, tía. Hola, Nuski, bicos de Lucy. Hola, Lucía. Moi buenas tardes. Que andas, Lucy? Tesme que facer un día un dibujo para eu poñer aquí no meu muro dos dibujos. Lucy, tesme que facer un dibujo, Esta semana, cando vayas ao cole, dixlle á profe que me tes que facer un dibujo. E así non faço os deberes do cole, fasmo o dibujo para min. Carlos, dime que el poñía unha peluca rubia, unhas medias e unha minifalda, listo. Carlos, ti tes poucos anos, eu falo de máis atrás, porque quen tiña pelucas daquela na casa? Non había pelucas, Dios mío. Había que poñer pañuelos, pañoletas para tapar o pelo, porque pelucas non había. Pero sí que é moi común que aquí os chavales se disfrazaran, pois eso,
poñendo pechugas, poñendo unha minifalda, poñendo unhas medias e tacóns, e ir co bolso e así. É moi común, así como Carlos tamén. Julia, dime, yo soy de un pueblo de occidente de Asturias, pero allí no se celebra nada. Julia, haz la maleta y sal de ahí. ¿Cómo que no se va a celebrar nada? ¿En serio? ¿No se celebra el carnaval? Bueno, é que, Julia, aquí en Galicia podemos ir de festa en festa sin pisar o chan. O sea, temos celebración sempre, somos moi festeiras. Di Óscar que de rapaz temos pintado de negro a cara con tisóns. Dos da cosiña de ferro, claro, ou da lareira, coller e pintarse. Pero rascaban, que eu acordome de querer facelo algunha vez e rascaban na cara. Aquí, cerca do pueblo da Estrada, o lunes á noite de carnaval hai baile de disfraces. Tamén aquí, nos pueblos todos estes daqui, tamén o hai. Nuski, salúdanos, Alba Villaverde. Hola, Alba Villaverde, hola, quedades saludadas, que depois non me dixades que non vos saludín. Se non vos saludo é porque hai varias... fala moita xente. Carlos, dime que ten 55. Pero, bueno, con 55, cando tiñas 10, non te disfrazabas xa con peluca? Ou tiñas pelucas nas vosa casa fai 40 e pico de anos? Non sei, pode ser home tamén. Boas tardes desde Cantabria, 20 gradiños, madre, meu Deus, chego tarde. Non chegas tarde, Xuxa, chegas a tempo, muller, pero 20 grados agora mismo, porque aquí tamén temos unha temperatura, bueno, chegas tarde, xa che aviso que toda esta xente que está aquí, non sendo un chaval que non me acordo como se chama, que foi o que primeiro entrou, que estaba a menos 20 grados, pero do resto está un tempo fantástico en todo Galicia. Así que, se estás a 20 grados, agora mismo, é unha boa temperatura. Entroido, Bodoiro, Martín, Cabertoiro... Aquí non, que dices? Que non entendo. Antroido, Bodoiro, Martín, Cobertoiro, comiche macana e deixáchesme el coiro. Seguro que é unha cantareira ou algo así, non? Que se podía cantar ou así, ou un dito, non? Elvi. Pode ser. Saludos desde Uruguai. Hola, Mari Pérez. Moi benvida desde Uruguai. Que tal está el tempo en Uruguai? Dijo, hai sol, hai frío. E moi importante, Mari Pérez, en Uruguai celebráis el carnaval. Aquí se dice entroido, en gallego. Pero carnaval... os disfrazáis, hacéis postres especiales, comidas especiales en esos días? Cuéntanos que queremos saber. Hola, llego tarde, que tal? Susanita, non chegas tarde, porque acabas de poñer ese emoji, e a min os emojis eses pareceme tan bonitos que se me fai a vista así chum, e xa vou dereita para ver o emoji. Así que, mira, ese é un truco que tendes que ter en conta. Si necesitades que vesa o voso comentario, si ou queredes que o vesa, poñedelle emojis, así bonito como o que puso Susanita, porque vou no ver, porque me chama moita atención. Non é o mesmo escribir unha parrafada solo con letras que lle poñas dibujiños, a mí ponlle dibujiños e que queres que te diga, eu pois vexo os mellor. Que sepas que vexo todos os teus vídeos. Que envidia sana coa túa sabiduría. Estás a tempo de aprender, Ana. Tampouco non é para tanto, quero dicir. Sei cousas porque me interesan. Miro-as, estudio-as, intereso-me por saber diferentes formas de facer esa cousa ou diferentes opinións ou a ti. Pero, bueno, xa estou aquí para te aprender tamén, Ana. Non te preocupes que eu... todo o que sei aí vou ir poñendo pouquinho a pouco en vídeos. E unha cousa, miña tía facía pelucas co pelo da
Da abuela, que me dis? A min, a ver, María Souto, miña tía facía pelucas co pelo da abuela. Non sei se iso é tétrico, bonito ou inquietante. Quero dicir, como se lle quita o pelo á abuela para facer unha peluca. Agora tesnos que contar con todo o lujo de detalles o tempo que che leve, María Souto Xieiro. O tempo que che leve, pero aquí todo o mundo somos 60 personas e só 38 dedos, Xa vos aviso, as que estades todas aquí, hai que dar así ao me gusta, Por si non, non me conta, se non me conta. E dille dando ao pitoquiño. Bueno, pois toda esa xente que estamos aquí queremos saber como facía a túa tía co pelo da abuela pelucas. Eu quero sabelo. Ou a mellor non o quero saber porque non sei eu. Facía mi irmán co pelo da abuela. Elvi! Ves como si ves os emojis eses sí que os ves, máis que están a la mar de chulos. Pois aí vai. Ala, Ana Vidal. Onte plantei o semilleiro de cebolas. Moi ben. Será tamén o tempo de facer o dos tomates? Non. Celi, de onde eres? Porque, a ver, depende de onde seades. Eu, para min, os tomates é ainda algo cedo. Eu ainda espero 15 días máis. Ou casi a finales de febreiro, porque os tomates en un par de meses, 2 meses e medio todo máis, son plantas jopas para levar para fora. Entón, tens que pensar, se os plantas agora, que estamos a finales de xaneiro, finales de febreiro, finales de marzo, en marzo xa está para sacar na túa zona, xa está para sacar as plantas de tomates para fora, que non lle dea, por exemplo, unha noite de xiada, porque en marzo pareceme super cedo levar os tomates para a horta, A ver, depende como veña o ano, depende de onde teñas a túa horta, o clima que teñas na túa horta, porque non é o mismo unha horta que teña, por exemplo, un río ou un regatiño de agua ao lado, que iso é maravilloso, pero implica que nas noites de frío fagan o triple de frío que na horta que non ten un río ao lado, porque o río, a auga, o movimento da auga e todo, pois xa fai moito máis frío de redor. Entonces, claro, ai, que chea de emojis agora, Facédelle caso a Anacleta, que dádelle o like. Aí ves, se puxeron as pilas, Anacleta, se dou casi todo o mundo o like. Moi ben, moitas gracias, Sentiña, moitas gracias. Porque eso de darlle aí non costa nada, non vos van a cobrar nada. Para vos é totalmente gratis, vou coller un pañuelo. Pero para min implica moito, que lle deades o like sempre aos meus vídeos, pois, e que os compartades e esas cousas, pois, mola moitísimo. A moeda é cerca de Redondela, xa, pero eu penso que ainda moi temprano, para pimentos e berenjenas non. Por qué? Porque os pimentos, calquera tipo de pimento e berenjenas, lévalle como máis tempo, son moito máis lentos, pode levar 3 meses e pico, estar nunha planta xeitosa, co talliño un pouquiño gordo para levar para a horta. Pero os tomates veñen máis de contado, e se lle dá o caloriño, que os hai que ter o caloriño, porque o tomate é unha cousa que se sementas, ou ten que ser en invernadero, ou a mellor cunha malla destas de térmica, unha manta térmica de cultivo, non? Que é como se fora, é parecida como unha entretela blanca, é como unha tela blanca casi transparente que aporta caloriño, non deixa que a xiada chegue aos aqueles e así. Ou faz así, ou se non tens que sementar en unha caixiña para que podas levala para o sol todos os días, pero metela en dentro polas noites para que non lle dé o frío, porque as plantiñas esas son moi delicadas. En canto empezan a salir, se teñen un pouquiño de frío, podenche morrer. Entón, arai, que chea de motis, Pois eso, Celi Extremoduro, para as cebolas está ben, pero para os tomates aínda moi temprano. Podes plantar pimentos e berenjenas, por exemplo, pero eu aínda teño aí sin plantar. Os mañán preguntábame tamén, unha chavala que non sei quen era, si xa podía sementar, que me dixo, calabazas ou calabasíns?
sei se me dixo calabazas ou calabasíns, pero vou a aproveitar. Hola, Fernando, que chea de emojis por aí. Preguntoume se podía plantar xa as calabazas ou os calabasíns, non sei o que me preguntou, pero, bueno, dá igual, calquera tipo dese tipo de plantas, as curcubitáceas, calabazas, sandía, melón, calabasín, pepino, pepinillo, zapatillos, todo tipo de botefas, todo tipo de calabazas, aínda moi cedo, porque esas tens que plantar a pleno sol, esa sí que é super delicada. Esas aínda en abril ou en maio a tempo, porque en un mes xa poden estar grandes e bonitas. Así que, eso. Comprei repolos, dinos Ana, comprei repolos para plantar do viveiro e parecen de xoguete, despois de 2 meses. Que farei mal? Non faz nada mal, Ana. O único malo é a temperatura. A ver, o repolo, cando se compran deses que son así, que son moi pequeniños e que teñen o ancho de un palillo, o seu talliño é do ancho de un palillo. Eles procuraron que estuveran ao caloriño, entonces claro, ti sácalos e polos na túa horta, que non sei se tes invernadero, pero bueno, se os tes en fora, é polo frío, frenaron o seu crecimento porque moito frío, moita chuvia, e están frenados, pero iso non quere dicir que non vayan a ir ben, que ao mellor veñenlle, non sei, 10 días ou así, de un tempo máis estable, sin tantas chuvias, e de repente o repolo saleche ben, en un par de meses até repolo. Bueno, tamén hai que ver que tipo de repolo é, porque hai repolos como tipo, por exemplo, o bacalán, que é un repolo que ten un crecemento moi rápido. En un par de meses ti compras o repolo e en un par de meses podes ter repolos para comer. Pero o malo que ten o bacalán, ese tipo de repolo bacalán, é que tamén se acaba de contado, porque fai o olliño, non chega a pechar fuerte, non é un repolo que peche moi fuerte, sabes? Ten as follas como, tocas o ollo, e o ollo, pois, está fofo por dentro, pero a verdura é máis rica, é máis parecido o sabor a col que a repolo, sabes? Porque é máis aberto, non fai tanto ollo. E ese tipo de bacalán, o malo que ten é que en 2 meses xa medrou todo o que tiña que medrar, chegar a súa capacidade máxima de crecemento, e o que fai é xa empezar a botar grelo. Estira todo o tallo, estira por dentro tamén, separa as follas unha das outras, e hai no que comer de contado que che veñen todos á vez. Podeslle cortar o ollo, e o bacalán, por exemplo, sí que fai xenos arredor. Xenos en gallego son brotes, grelos, é como se grelara, que non son grelos, son brotes. Hai cousas que, algún tipo de repolos, non todos, pero o bacalán, por exemplo, sí, que se o cortas, queda sin a cabeza, e alrededor todo dese tallo empeza a botar senos, brotes logo, como se foran mini repoliños, nunca van a chegar a facer un repolo de verdad, un repolo grande. Vai a quedar, que son riquísimos, non teñen nada que ver ca planta original que era un repolo. Agora, os xenos cómense como a ver, máis ben cómense cocidos, non se usan para o caldo, porque é unha pena, porque son como máis tiernos, teñen como máis aporte de sabor, son máis difíciles de conseguir, non os hai todo o ano. Entón, os senos normalmente cómense con un cacho de, non sei, coses un pé de porco ou unha orella, un cachiño de tallada, e os senos, ou 2 ovos cocidos ou así, para comer máis ben verdura cocida, os senos. Entón, se os repolos que comprastes, non me acordo do nombre, pero a rapaza que me preguntou dos repolos, hai repolos que teñen un crecimento xa en por sí moito máis lento, que poden estar 6 meses, incluso, para ser un bollo de repolo listo para apañar. Bueno, entre os 2 meses do bacalán e os 6 meses dun repolo chaparro, por exemplo, chaparro, digo eu, o repolo redondo normal, ese que é durísimo, non? Que aínda despois de cortado podeche botar na nevera 2 meses sin ter problema ningún, por non lle pasa mal ningún. Vais alimentando do que lle queda no cañoto de vida e non ten problema ningún. Entón, se o repolo ten o crecimento máis lento en por sí, non teñas presa en que che vayan a medrar. Agora, cando queiras plantar repolos neste tempo, pero necesitas que a terra estea libre
porque abril queres plantar as solanáceas, sabes, queres plantar xa os pimentos, as lechugas, o cebolo e todo, e necesitas a terra libre de repolos, por exemplo, tendes que ter en conta que o repolo que compredes, tendes que preguntar á persona que vos lo vende en cantos meses se estipula que ten o seu crecemento. Porque hai repolos que teñen un crecemento moi rápido, e ti podes plantar agora mesmo, en xaneiro, febreiro, un bacalán, e antes de que estean para plantar os tomates na horta, xa podes quitalos. E así vas aproveitando o terreno. E donde hubo crucíferas, podes plantar solanáceas, sabes? Que é un bo rotamento de cultivos. Onde hubo repolos ou allos, podes plantar tomates ou pimentos. Entón, si están cubertos. Bueno, pero se están cubertos non te preocupes, é polo frío. Ti non teñas presa, tampouco non sabemos como foron tratadas esas sementes. Ao mellor espabiláronas moito para nacer ou botaronlle algún tipo de apura a crecer para vender e agora frenaron. Non ten problema. Desde Palencia, moi buenas, Carlos, Lora, Diego. Moi boa tarde, Carlos. Desde Palencia acabamos de llegar. Tus amigos de los... ¡Ay, no me digas! ¡Ah, qué sorpresa! ¡Qué guay! ¡Hola, Carlos! ¡Jo, qué guay! Vamos a contar, porque, encantadísima de saludarte, muchísimas gracias, porque Carlos non ten problemas aí co gallego para entenderme. Este fin de semana fun ás termas. Bueno, é un sitio que me encanta, é un sitio ao que teño que ir polo menos unha ou dúas veces ao ano, sempre no inverno, porque me gusta moitísimo. Fomos este fin de semana e ali conocí, bueno, moita xente super guai, interesante, entre eles Carlos ¡qué guay! Desde Palencia, ¡qué guay, Carlos! Muchísimas gracias por estar aquí en mi directo. Bienvenidos. A veces te encuentras gente maravillosa, sin pensar, y esta xente que la ves y ya directamente dices, tiene algo. Carisma. Se llama carisma. Ese algo de no sé qué que tiene la mirada de la gente, que solo diciéndote, hola, ¿qué tal? Solo eso. Y dices, joder, pues esos eran Carlos y su acompañante. Muchísimas gracias, Carlos, encantadísimo de saludarte. Qué contenta me deixaches. Ahora tens que empezar a intentar entender o gallego. Porque cando veñas aquí a Ribeira, aquí non che vamos a falar en castellano, Carlos? Así que hai que falar en gallego. Mariluz, lástima que non poida mandarche unha foto. Teño unha bandexa de orellas. A poñer os dentes largos, non? Aí. Moi boas tardes, Anuska. Eu mirando o vídeo teu de maio. Pero antes de maio, Florentina, tens que mirar. Eu penso que teño vídeos de febreiro, de marzo, que plantar en abril. O sea, que teño bastantes vídeos. Ainda que hai de seguir facendo, cando poda. Ai, Dios mío. Quero poñer bancales, dime Óscar. Dalle caña, Óscar, hai que poñer bancales, claro que sí. Bótelle só humus ou compost. É que vin como na base lle botaban paus. Óscar, podes facer o que queiras. Cada un na súa casa fai un pandeiro. Podes facer o que queiras. Pero eu invítoche a que vayas mirar o meu vídeo de como fixen eu os meus bancales. Porque eso de botarlle abaixo materia, tipo, como me dis, paus e materia orgánica. Os paus está ben botarllos sempre cando non teñas como terra para rellenalos como inmediatamente, non? Entón, os paus van a cubrir un espacio que non tes en terra nese momento, ou de humus, ou o que sexa, entón os paus van a facer como a función de ocupar espacio sin terra. Pero, bueno, a ver, non é mala idea, pero non deixa de ser un refugio de alimañas.
O sea, toupeiras e ratiños vamos a ter sempre nas nosas hortas. E os paus e garabullos no fondo do bancal eu non os quero. Eu tal como fago como fixen os meus bancales e como che podes ver no meu vídeo de facendo un bancal, está posto de reciente no meu canal, encóntralo ben, quero dicir. Eu fago, tal como fixen os bancales, eu puxen o meu bancal e xa toda a terra de facer a cimentación, porque eu si que lle botín un pouquiño de cimentación, xa vai toda para dentro. Eso xa che empeza a subir o bancal. E despois outra, que todos os pasillos de arredor do bancal, ao ter que eu rebaixo. Entón, ao rebaixalos porque eu quero evitar que nos meus pasillos haxa malas ervas, non? Haxa ervas que non quero. Quero que os meus pasillos estean limpiños, porque eu son así de profesionista. Gústame a horta que sea productiva, pero tamén visualmente que me sea moi atractiva, porque me axuda moito gústame moito. Entón, nos meus pasillos, o que fago é acidificalos con certas cousas para que non nasan ali ervas. Entón, como xa lle teño que quitar un cacho, todo iso xa vai para dentro do bancal. E xa enchestes o bancal. O sea, o de meterlle no fondo dos bancales paus, ramas, troncos, os restos de podar os frutales ou así, a finalidade só é ocupar espacio porque, claro, a ver, cos anos, tío, en principio, vas a ter o bancal como sin terra. Entón, esa é a finalidade dos troncos, que a mí non me gusta, eu non a quero. Bueno, polo que vos explico, non? Porque é un hogar perfecto de alimañas. Nos bancales vas a ter toupeiras. Se tes toupeiras pode ter ratiños, ratos de campo, furóns, musarañas, todo tipo de roedores poden chegar á túa horta e entrarche no bancal. Si en dentro dese bancal, porque eles van a entrar por abaixo, esta é a parede do meu bancal, eles van a entrar por aquí por abaixo, e se aquí na parte de abaixo do bancal se encontran con uns paus ou uns troncos que están a medio pudrir, é a casa perfecta. O sea, van a quedarse a vivir aí. Entón, eu non os quero. Óscar, tes que mirar o vídeo de como fixen eu os meus bancales, porque fixen como unha maqueta, fixemos con unha maqueta a adrede, inteira, desde punto cero, de como enchelo de terra sin comprar terra, sabes? Extra. Así que Anacleta ten que marchar. Vico, Anacleta, Vico! Que máis? A ver... Conchi, buenas tardes, Nusca, Tomasa, un saludiño desde Ajiño, é daqui do lado, Tomasa eche daqui do lado, San Pedro Arias, para cando faz a receta das orellas? Tes razón, aquí ten que ser, mira, se a vou a facer, ten que ser esta semana, porque despois é entroido, despois de entroido non vai a funcionar, así que, María Juana, espero ter tempo para facelas. E máis quería vos facer a receta tamén, que ademais é super fácil, pero que non ten moito tempo. Pero quería vos facer tamén a receta de... É que aquí chamámoslle follas de orellas de loureiro, chamámoslle. É coller as follas de loureiro, as máis sanas, así medianeiras, facerlle unha masa, meter a folla de loureiro en esa masa e facer como unha especie de jambas jabardina, pero de loureiro orelleiro. E teñemos que facer esa receta, así que facía sempre miña... Bueno, por aquí facía a todo o mundo. O que pasa que co tempo as recetas vanse perdendo, pero na miña casa facíase sempre en carnavales as orellas de loureiro. De limoeiro, home, perdón. As orellas de limoeiro. Dixídeme se vos tamén as facedes. Aquí chamámoslle grelas, con lacón ou con mandrariña. Oh, que ricas, pero grellas a que? As filloas? As filloas lle chamades... Ah, non, xa sei! Chamadeslle grellas ao que eu lle chamo a porroeira. A tortilla que se fai con tousiño e con fariña de millo, non? Seguro que sí.
E que máis me dá se era por entretenerme que no vi tu aviso? Perdínme. Florentina. Boas tardes, Anuska, eu mirando o vídeo teu de maio. Ai, bueno, muller, porque non vistes que iba a estar en directo? Mira, Florentina, libre de mal, home, no verán non é indudable, no verán non podemos estar aquí os domingos ás 5 da tarde porque a esa hora temos que estar na playa. Entón, ou directo o fago desta playa que non me ten sentido ou tal, pero libre de mal é de estar aquí os domingos ás 5 da tarde, a non ser que vai a algún sitio ou teña outros objetos. Los pitos pequeñines, que tal están? Bueno, pois mira, Mariana, están grandes. A verdade é que os estuve con eles na man e así, e dixo eu, mima, como medraron, porque ao ir a pasar 2 días a Ourense, en 2 días medran moitísimo. E que vos iba a dicir? Xa sacaron plumas. Oye, mosca, xa sacaron plumas, xa teñen plumas, están moi grandes, teñémolos que enseñar. Están, bueno, pois moi ben, contentos e tal. Agora vivo en Oviedo e me gustaría plantar en tiestos, pero non tengo ni idea. Julia, pois, a ver, en maceta se pode plantar casi lo mismo que en la huerta. Así que te animo a mirar así algunos vídeos de, por ejemplo, tengo un vídeo que es que plantar en abril, que plantar en enero, y prácticamente los cuidados son los mismos en maceta que en la huerta. Así que anímoche. Chao, bicos para todos. Ana, ¿dónde nos vas, lojo? Veña, un biquiño. Ves, dime María Juana que ela tamén fai con follas de limoeiro. Faz o almohado parecido ao das fillós, non? Pero, bueno, eu as fillós normalmente non lle boto anís, e estas sí que levan, porque son como máis dulces. Para min, na miña casa, as fillós poden ser dulces ou saladas. O sea, fanse saladas de principio e despois podes botar mel, rellenalas con flanín, que quedan riquísimas, e así. Pero, bueno, ves, María Juana tamén fai con follas de limoeiro. E como lle chamas, María Juana? Que me interesa a min? Porque nós non lle temos nombre. Chamábamoslle orellas de limoeiro, porque era parecida a masa das orellas, cos mesmos ingredientes, máis espesa, claro, evidentemente. Bueno, Cris, que tamén marcha, e chéganos tamén canal Tais. Hola, Tais, canal de Tais, debe ter un canal de YouTube. Contanos algo, que non sabemos, Tais. Chámolle Paparajot. Anda, que nombre máis chulo. Chámaslle Paparajotes. Iso vou non anotar eu. Alguén máis ten nombre para definir as follas de limoeiro metidas en almohado parecido ao das fillós, fritas na sartén e despois comidas así, ou pódense vaciar tamén, pero comidas así? Tendes outro nombre? Porque María Juana chámalle espera, a ver se o escribí, paparajotes, como é? A ver, que se me escapou isto. Paparajotes. Ala, listo. Tengo que mirar eso. Pero justo o nombre, pois lo intentaré, pero non sei o que é. Anuska, a ver, cando nos enseñes a receta das chulas para facelas en carnaval. Alicia, no meu canal teño unha receta, mira, a ver, para facer agora no carnaval, en Entroido, teño receta de milindros, aínda que podía subir 7 ou 8 recetas solo de milindros, pero unha xa teño, a receta dos milindros, a de toda a vida, a que aquí se fixo, a máis rústica que sei facer eu. Teño de milindros, teño de fillós blancas, teño de fillós de sangre de porco, teño chulas de calabaza, non son das chulas normales, pero teño bolas que facer. Se me marcha o personal. Que máis teño para carnavales? É que mi má tiña tantas ganas de facer outras cousas. Tiña que facervos tamén, por exemplo, ves unha receta que aquí tamén de toda a vida, eu desde que era pequena, e non só na miña casa, sino na bisbarra toda que me rodea. Tamén
facíanse sempre chulas borrachas. E collíase viño tinto, nós tiñamos viño tinto, bueno, viño tinto da casa, mellor, canto máis espesiño mellor, e poñíase a ferver unha tarteira con 2 ou 3 litros de viño e moito azúcar. Entón, poñíase a ferver e iso fervía, dis que se lle iba o alcohol. Todo non se lle iba porque eu, cando comía as chulas borrachas, iba para a cama abaneando. Tiñame que agarrar o pasamano para chegar á cama sin caer. Pero fervíase o viño con azucre e facíanse as chulas. E que nós aquí, na miña zona, non só na miña casa, na miña zona, diferenciamos entre chulas e bollicos. Chulas son como máis planas e bollicos son máis redondos. As chulas podes incluso non botarlle nin levadura e os bollicos sí, botaselle levadura. Porque tamén se pode non botar, que faise a masa como máis gorda e ao botalas no aceite se queda máis redonda, sabes? Ten que estar o aceite quente para que non lle dea tempo a faceren así. Pero así, entón, facíamos as chulas e botaban as chulas ao viño tinto. Cando xa estaba fervido e xa mermara a mitad ou así, botábanse as chulas no viño tinto, deixábanse ferver un pouquiño e apartábanse. E comíanse así. Mira, as chulas borrachas teñémolas que facer. Ai, Nusca, si estuviste en Ourense en las termas, fuiste a Verín? En las termas de allí, no. Fun a Ourense, pero fun ás, como lle chaman, de Outarís, pode ser, sí, Outarís ou Chovasqueiras, ou normalmente vou aí, ou Outarís ou Chovasqueiras, son as que máis me gustan, non sei, porque hai por onde aparcar o coche ben, xa vas, e como xa sempre fun aí, ai, que ben estuven, e que ben a piel, mira, ben a piel tan suaviña, a piel así. Encontríme ali nas pozas de agua quente, encontríme con xente que me conocía, que me sigue, incluso unha persona, unha muller, que me sigue desde Madrid, e ese fin de semana estaba nas termas en Ourense. Fijadevos vos, a chavalera de Madrid. Veume e dixome, Nusca, ai, que sorpresa me acabo de llevar, pois non me esperaba encontrarte aquí. Mira ti, que casualidade. Pois sí. Non, as grellas son as puntas dos repolos bacalán. Chamádeslle as grelas, as grelas. Pois teme sentido, claro, porque é como uns grelos, e cando o bacalán, grela, chamádeslle grelas, non grelos. Grelos son os das rabisas, e as grelas son os do bacalán. Mira ti, moi ben. Pois aquí dixía eu que aquí as grelas, como ti lle chamas, Arminda Oliveira. Aquí comense máis ben fervidas, o sea, con cacho de tousiño ou con cacho de orella ou tal, pero ou con 2 ovos cocidos, sabes? Incluso con allada, pero para disfrutar de comer verdura, porque é tan rica que esa disfrutámola así, non se lle suele botar ao cocido, digamos, non? Ou caldo. Ninguén fai un caldo de senos. Aquí non, aproveitase de outra maneira. Eu hago fixuelos, chamas así. Delgados e gordos vaqueiros. Que lle tes diferentes nombres, Mariana. De onde eras, Mariana? Que xa non me acordo. Xa non me acordo que me dixestes. De Argentina? Pode ser. Eu hago filloas chamadeslle fixuelos, que son máis delgados. E los gordos vaqueiros, que entendo que é como máis gordiño, non? Que é como para rellenar. Que ben. Dime, claro, canal de Tais, dime que ten un canal. Ten un canal. Pero, Tais, de que vai o teu canal? É tamén así como de cociña ou así? Teño que mirar. A ver, vouche mirar. A ver. Teño aquí a miña lista de tareas pendientes para despois. Mira, que teño as cejas así como aparruladas, o pelo así medio... Ai, por Dios. Non coidín nada o meu outfitos. Tedes grelos este ano en Ribeira? Por aquí non hai. Pois aquí costelle moitísimo, Óscar. Pasounos igual. Queren empezar a grelar, porque eu teño as revisas daquela maneira, porque choveulle demasiado. É que foi tanta agua, chovendo tanto tempo seguido,
que anevaron un pouquiño as revisas, pero bueno, aínda nin tan mal. Pero grelos costan de vir, mira que normalmente en diciembre xa podes empezar a ver grelos, en enero xa todo o mundo ten máis ou menos grelos, non? Pero aquí costalle. Entre o frío e a chuvia, e que non saleu o sol nin por asomo en 2 meses, tamén estamos así. Pero bueno, eu como tamén revisas, ou unha Bicol tamén, que tamén está bonita. Mariana é de Madrid, pero mis antepasados ao lado de Lugo. Vale. Gloria, dime, sígote desde Barcelona, encantada de mandarche un saludo hasta Barcelona, pero son de Lugo, e gustaban moito os teus bancales, os animales, e tú eres genial. Unha aperta para ti, para a miña mamá. Si, miña mamá hoxe vai de festa. Miña nai tamén moi festeia, e hoxe vai de festa, cas amigas. Van un grupo de amigas e van. Unha cousa que vos quería... Dixo, bueno, se me acordas, eu dixo tamén no directo. Preguntoume unha chavala, unha persona, que a verdade non me acordo nin como se chamaba. É que, imaginádevos terme que acordar dos nombres, ainda é que me acorda da situación, da circunstancia ou da pregunta en cuestión. Entón, o que pasa o ter manzanilla da casa, que van as flores enteiras. Todo para dentro. Eu non a colo nunca, aí vai, despois no fondo, ao fondo, non podo enseñarvos ainda, teño que beber ainda moito, pero o que as semillas da manzanilla caen para baixo cando se hinchan de agua, baixan para baixo, pero as flores quedan arriba porque a flor da manzanilla, non sei se vistedes o meu vídeo sobre a manzanilla, que vos explico como diferenciar a manzanilla de verdad da que pode ser que sexa, pero non é, que é a que ten aquí dentro como unha cápsula, ten como un flotador. Entón, esas flores da manzanilla, cando fala manzanilla, quedan arriba, porque teñen unha burbuja. En Coristanco, coño, tamén lle chamamos xenos. E os das versas, cando van a grelar, chamámoslle bertóns. Mira que nombre máis chulo. As versas, cando van a grelar, chamámoslle bertóns. Pois eso sí que non... Pero chamádeslle bertóns, a ver, unha cousa é que grelen as versas, que botan unha espija de flor grande, amarilla, blanca, beis, amarilla, blanca, mezclado. Ese é o grelo. Pero outra cousa é que boten como brotes alrededor. Entón, Margarita, chamádeslle bertóns a espija que botas flores para despois ter sementes, ou chamádeslle cando lle arrancas, por exemplo, a cabeza ao coleiro, á versa, e depois che bota como se foran os brotes alrededor, non? Que son como se foran os xenos. O sea, diferenciar de xenos, mira que guai. Aquí, por exemplo, hai coles, o que Margarita lle chama berzas, son como unha especie de verdura que sempre están dando follas, non? Entón vai medrando, pode chegar a ser, non sei, eu teño visto algún, hai unhas na entrada de Santiago que me chama moitísima atención, que non sei os anos que teñen, e deben de ter, eu penso que deben de ter máis de 6 metros de alto, entón, claro, mentras non grelan, o problema de que se lle acabe a vida ás versas, aos coleiros, a verdura de col, é que grele. Se empeza a botar flores, acabouse a vida. Bota as flores e acabouse. Agora, se non grela, sigue medrando. Eu, o máis grande que tuve, o meu coleiro máis grande que tuve, debía de medir uns 4 metros e pico, 5, porque tiña o doble de min de alto, pero por moito. Entón, eu penso que sobre 4 metros e... claro, hai que poñer unhas estacas, hai que axudar a aguantarse dereito, porque é unha vara que, por moito que medre, é así, pero despois é tan larga, e ten o peso todo arriba que o vento túmbacha. Entón, tela que asegurar, non? E sigue dando verdura anos, mentras non grele. Entón, aquí, por exemplo, cando hai coles que hai que plantar todos os anos, porque se grelan ao ano, non teñen unha vida anual,
plántalo e despois a logo grela, non? Pero hai outras que duran 2 anos, 3 anos ou 4 anos, sin grelar. Entonces, cando ves que van a grelar, porque normalmente de coles plantas un tallo bo de coles, podes arrancar a cabeza, porque ves que van a grelar, e ao cortarlle a cabeza, o que se consigue é que a planta dosifique a súa vitalidade que tiña para botar unha flor, porque bota unha espiga de flor bastante grande, e dividia, e o que fai a botar arredor brotes de verdura, os xenos, o que lle chamaba aquí a miña amiga xenas, bertóns, e podense comer tamén como verdura tierna logo, non? Faz como que lle alargas un pouco máis a súa vitalidade para poder seguir comendo desa verdura sin que acabe de botar toda a flor, que dé a súa vida polas flores. Hola, Adriana, Mabel, que tal? Hola, que tal? Moi boa tarde. Cando se meten os boniatos en agua para afillar? Hai que esperar un pouquiño máis, Mercedes, vámonos ao de sempre. E dependendo de onde teñas a túa horta. Ti pensa que a planta do boniato necesita moito calor. Moito, 20 grados polo menos. O sea, que temos que esperar a maio. Polo menos a maio, para que non teña carencia ninguna de calor diario, nin de sol. Entonces, claro, disme ti, é que eu vivo en Tenerife e aquí xa fai eses grados. Entón, sí, podela poñerse a germinar, pero de momento para aquí, da mitad para arriba, da España dividida a mitad para arriba, é aínda moi cedo, É moi temprano, tens que esperar un pouquiño. E vos de avisar, Yo quiero plantar manzanilla. En primavera será bien. Puedes plantarla ahora ya, Elvi. Ahora ou en primavera. A manzanilla vai a dar, vais a dar ben. Non la plantes, non sei, Elvi, si tes bancales. Si tes bancales, non a plantes nos bancales. Bueno, non xo aconsello. A ver, ti podes plantala donde queiras. Ti podes plantala donde che dé a gana, que ninguén che diga que podes ou non podes facer unha cousa. Pero eu non xo aconsello porque a planta da manzanilla é unha planta que cando a ves crecer empeza un pouquiño, uns fiiños e tal, bota un brotiño para arriba, pero cando lle chega o calor de verdad, bota ocupa un sitio bastante importante. Unha sola planta pode ocupar como unha roda, por exemplo, dun coche. Bueno, a ver, dun coche normal, non me dixes dun Mitsubishi destes todo terreno, non. Pero, bueno, un diámetro de... non sei dicir, unha roda dun coche normal. Entonces, esa manzanilla, na parte de abaixo, o sea, o que non ves a súa raíz é casi tan grande como a parte de arriba, porque enraíza moitísimo, bota moitísimo pelo. Desas raíces non bota só a raíz principal, que é a que aguanta da planta, e máis secundarias que bota moitas, senón que bota moitísimas raíces das pequeniñas, das que son máis pequeniñas. E entón, onde medra a manzanilla, non che vai a medrar nada máis. Ocupa o sitio todo. E despois vas a ter un problema, por exemplo, porque a manzanilla, para recollela, por moito cuidado que teñas, a manzanilla van a caer sementes ao chan. E quedan latentes, parecen unhas sementes super débiles, pero que o que son unhas engañadoras, porque non son débiles. Son super fuertes e aguantanche todo o inverno, faja o frío que faja, na primavera volven a brotar elas solas. Entón, se as plantas en un bancal, despois vas a ter que estar seguido, a arrancar manzanillas, seguido. Entón, mira onde a plantas. Conche bota de menos os grelos da Versa. Os xiniños. E o dos boniatos, eso, Mercedes, esperamos un pouquiño máis, vale? Eu vou esperar polo menos casi un mes máis, sin problema. Porque depois, claro, a filla moi de contado, depois logo a grela para arriba e os brotes telos que poñer na terra, pero se che ven é unha planta que necesita mínimo entre 18 e 20 grados de temperatura para estar ben, para estar sana, para crecer, para non morrer, porque con menos temperatura
tamén pode morrer. Entón, ainda é moi cedo, hai que esperar un pouquiño. Hola, desde o Bierzo. Hola, Castela, que tal? Un saludo para ti. En Suelo, pero es frío. E junto aos riachuelos, claro. Es que quere plantar manzanilla e será ben el Suelo. Non ten que ver o frío, Elvi, porque a manzanilla aguanta moito. Pero, bueno, ao lado dun riachuelo, eu sei que fai moito frío. E nas noites de xiada, cando polas noites cai máis a temperatura e hai humedad, e ao lado dos ríos, ai, fai moito máis frío. Hola, Adriana. Hola. Soy de Argentina, de Buenos Aires. Pues encantada, Adriana. Encantada de mandarte un saludo a Buenos Aires, a Argentina. Qué guay. ¿Y los puerros en febrero? Pregúntame María Souto. Que quere dicir en febrero? Que se os podes plantar en febreiro? Depende da túa horta, porque hai... os puerros se son moi pequeniños, cando os vas a plantar, falasme de plantar ou de sementar? Sementar pode sementar, pero sempre tapando, E as plantas, claro, date conta que son moi pequeniñas. Se lle colle unha noite de xiada potente, depende da túa horta, pois podes ter o problema que se che queimen. Así que eu os puerros os teño plantados, pero bueno, agora non vou a plantar, en febreiro penso que tampouco, pero en marzo xa estou plantando outra vez puerros, porque o puerro é unha cousa que non falta na miña horta, e sempre teño, planto pouquiños de cada, pouquiños, a ver, planto 3 dúcias, ou así, de cada vez, a non ser que o semente eu, que entón xa planto máis, claro, porque se me van bonitos, xa planto máis, pero teño como cachiños pequenos en distintas etapas de crecemento, sabes? Sempre teño puerros para plantar, a medio nacer, jopeteiros e para coller. Entón, a min como me gusta moito os puerros e comemos bastantes, pois eso, non sei que ven isto. Los puerros en febrero, que non sei o que me queres preguntar, María Souto, tésme que volver a preguntar. Saludos desde Cabo Peñes, ou Peñes. Casa Rural, María, vale, xa me acordo de ti, que falamos o outro día tamén, e máis estuvestes no directo anterior. Dios, que boa memoria teño, Dios mío, te quedou parva. Sabes, Nusca, me encanta oírte hablar, pero me entra unha morriña. É que se vai facer, Conchi, pero é así, home, mentres che guste, deixe estar. Eu quero trasplantar un aguacate, que teño na terraza, que o tes nunha maceta, vale, cando é bo, momento, agora non é, Susana, espera, no Burgo, en Coruña, no Burgo, ademais, fai bastante fresquiño, é moi temprano, porque mira, date conta que é unha planta tropical, e se lle ven un día que faja un vento tremendo, e se lle xunten 2 días de xiada e de frío, que fixen eu aquí? Coño, non sei que fixen. A ver, bueno, non sei, aumentoume a min, parece que estou así aquí como moi... Anda, non sabía que se podía facer isto. Ai, desde logo. Se eu fago isto, vos vedes diferencia, o sea, así vedes como máis, e así vedes como menos, pero máis cerca. Non máis cerca, así. Pois, que che iba a dicir, o aguacate espera un pouquiño, porque espera que faga calor. Eu xa sei que non tes un límite, porque no verán facer trasplantes é complicado. O que si che aconsello, Susana, é que busques un sitio na horta para poñelo que non sea, como che direi, se esta é a túa horta, non o poñes no medio a medio, sabes? Que lle van a dar todos os ventos de todos os lados, que este desprotegido, que está. Un aguacate é igual que un mango, que unha chirimoya, que cando son árboles grandes, aguantan máis. Pero mentre son árboles noviños, e me imagino que é o teu caso, o terelo nunha maceta, ten que ser un árbol noviño. Entón, espera, polo menos, a ver, febreiro, a finales de marzo, por exemplo, un par de meses máis, espera, e búscalle un sitio bo na horta
que estea amparado do peor vento que traballe na túa horta, non? Se traballa o norte, pois búscalle un abrigo do norte, se traballa moito o nordés, por exemplo, ti cando vayas á horta e vesas que hubo un destrajo esa noite, mi madriña que me rompeume isto, bueno, pois abrigo dese vento, sabes? Pono en un sitio onde outro árbolo poda amparar un pouco, ou que haga un muro ou así, vaille buscando un sitio. Espera aínda un par de meses. Ola, estuve plantando ajos. Emma, por eso recién me comunico. Pois me encanta que te comuniques. E de onde eres? Emma Antunes. Dame a min que Emma non é nin de España. Porque aquí xa casi, bueno, en xaneiro ainda tal, pero xa se fai un pouquiño tarde para os xallos. A ver, Adriana, dime desde Miami, pero de Argentina. Bueno, que non lle quita méritos, que tamén moi lonxe. Mira que hai xentes aquí de Argentina, E porque María Jesús, mira, tamén desde Barcelona, pero é da Arsúa, o mellor queixo do mundo, queixo da Arsúa. Vou limpar este chisme que vexo aquí aquel, non me ides a ver un segundo. Aí está. Nin San Simón, nin o queixo da Arsúa no inverno. máis cerca, estás máis cerca, e para pasar unha margarita e unha ruda á maseta á terra cando eu vou facelo. A Margarita espera tamén, porque senón a Margarita sí que xa pode levar unha noite de frío, non fai falta nin que sea unha noite moi intensa de frío. Podeche morrer. Margarita espera. Non sei que tipo de margarita é, sabes, pero me imagino que se a tes ouro con flor, que será unha flor destas estival, que é máis ben de primavera e verán, que despois que é como anual ou tal, non sei. Pero, bueno, espera. E a ruda, poderías facelo xa agora, porque a ruda non ten problema co frío, de feito dáse genial co frío, soporta mellor o frío que o calor, por exemplo, e agora vai a ter humedade bastante, a ruda podela levar, pero, bueno, a margarita, sin saber que margarita é, da que falamos, pois eso. Sementar os puerros, sí, sementalos, sí, pódelos sementar. Pero, bueno, tamén che direi que tes que ter cuidado, é como, non sei se vistes o meu vídeo que fixen outro día das sanorias, que tes que ter cuidado, porque o puerro, cando empeza a nacer tamén, é tan pequeniño, que un día, aínda que non faga frío, cai unha chuvia destas fuertes, desenterracho, sabes, desenterrache as plantiñas dos puerros. Entonces, si sementan os puerros fora, ponlle por riba un cristal, un plástico que o proteja ou así, e de vez en cando, claro, destapo, rego, botalle a aguiña, pero cúbreo porque aínda hasta agora fai moito mal tempo, é moito frío, é así. As pelucas antes facíanse con mazorcas de maíz. Claro, Alicia, sí que é verdad, pero sabes que pasa? Que cando estamos no tempo das mazorcas de maíz, non estamos en Entroido, porque Entroido é en febreiro e as mazorcas de maíz pois en julio, agosto, setiembre, outubro, depende de cando plantes o millo, pero son no inverno. Bueno, o pelo de maíz, ou as mazorcas, o pelo, non sei se sabedes que é moi guai para facer infusións, porque é moi bo para todo, para curar todo o tracto urinario, o sea, vexiga. Mirade para aquí unha flor de manzanilla da miña horta. Non ha sido ao revés, aquí. Ainda ten a floriña aí. É así. Bueno, pois unha cousa que vos quería contar, que me preguntou, plantou 14 plantas de fresa, como tú explicaste, e ya te enseñaré o resultado. Non teñas presa, que ainda fai moito frío. Ao mellor as fresas van a estar aí latentes, pero están enraizando, que é o importante, o que están facendo debaixo da terra. Ainda que non lle vesas logro para arriba e digas ti, parece que están como cando as plantín. Paréceche.
pero o que están facendo de verdade, o seu traballo están facendo de baixo, están enraizando. En canto lle veña o caloriño, explosión. A finca invadida de caracoles. Cal pode ser o mellor remedio para que non coman todo? Moi bo o truco das tellas, pero eu teño unha invasión. Mira, Susana, primeiro, a ver, se non queres botar químicos, porque se queres botar químicos, hai químicos buísimos, que os botas e mátalos nunha noite. Pero matas todo tamén, matas todo, porque despois quedan aí mortos os caracoles, van a vir os paxariños, van a comer, vas a matar tamén os paxariños, van a vir os merlos, os corvos, van a vir a comer os caracoles mortos, e vanse a envenenar tamén eles, e van a morrer tamén eles. Van a vir a comelos calquera outro animal que queira comer o caracol que morre, tamén tal. E despois que non é selectivo, hai químicos para matar caracoles, e pode fazer. Pero o que tes que é que armarte de paciencia. Tes que armar de moita paciencia, porque se vas todos os días, por moi invadida que teñas a horta, pero tes que ter constancia, calquera remedio que lle queiramos aportar ás nosas hortas natural, todo o máis natural posible que sexa, hai que poñelo en equivalente en tempo. Tens que emplear moito máis tempo que se fora tratado con químicos. Ti colles un químico, trátalo o problema, acabouse. Ao mellor aos 15 días mandanche repetir o tratamento e acabouse. Pero botastes químico na tua horta, tens que ser consciente. Se o queres tratar de forma natural, non vai a ser tan rápido. Eficiente? Pois, por suposto que sí, pero tes que botar moito tempo. Entón, por moi invadida que teñas a horta de caracoles, ti pon tellas, pon cachos de madeira podre en contacto co chan. Limpas ainda que sea un cachiño, arrancas esas ervas e pos cachos de tablas de madeira, canto máis podre mellor, porque se poden, justalle máis, non sei o porqué, pero eu pola miña experiencia vexo que sí, e pos aí. E todos os días, á mañá á primeira hora, antes de que salan eles para comer, e á noite vas e colles, das unha, e quitas, telos que quitar de verdade da horta, non os quites daqui aos botes ali, porque van, ou os matas, ou os botas a jaliñas e tes, ou teste que desfacer deles, realmente. Pero se vas a mañán e a noite, cada vez hai menos, porque eu teño a miña horta ao lado dun regueiro, bueno, está rodeada de regueiros, e cando empecín a plantar, tiña invasión non, cada lesma así, tiña lesmas deses que son kilométricas, caracoles, deses que botábalo ao chan para pisalo, é como a quen pisaba un vaso de cristal, non, o sea, que tiñan a casca durísima, porque eu penso que esos caracoles eran centenarios de hormido, deben de ter polo menos 30 anos cada un. Pero mira, a constancia é o principio da prevalencia, o sea, que se queres que algo funcione de xeito natural, tens que ser constante. Eso en todo, quero dicir, se queres estudiar unha carreira hoxe en día máis de sempre, tens que ser constante, tens que todos os días, aqueles deberes, aquelas materias, tens que estudiar, tens que dedicarle un tempo a escribir, a subrayar, e isto tamén. Se eres constante, eses caracoles desaparecen da horta, porque non se reproducen tan salvajemente como pensamos. Un caracol pode poñer unha vez ao mes, ou cada 2 meses, pode poñer 20 ou 30 ovos, pero se ti quitas todos os días un puñado de caracoles así, grandes, non estás quitando só eses 20 ou 30 caracoles, estás quitando a descendencia toda deses caracoles, co cal xa vai a menos, pero non 20, se quitastes 20, o que quitastes en realidad foron 300 caracoles, porque acabouse a descendencia deses, polo menos. Entón, constancia, e asegúroche que podes quitar os caracoles, as lesmas. A ver, con todas non se pode acabar nunca, é imposible, porque vivimos no mundo, e o mundo, pois, está aquí para todo o mundo. A non ser que uses químicos na túa horta, sempre vas a ter algún, pero xa non é o mismo. Non é o mismo que teñas un cento de caracoles que pola noite che comeron unha duxa de lechugas en un instante, non quedaron nin os rabechos, que che coman unha folla que te des conta, aquí hai un caracol ou unha babosa. E iso tamén, sabes, eu sou moi insistente
cando vou, por exemplo, á horta, aínda que non vai a facer un traballo, non? Que vai, non sei, a coller calquera cousa ou así, e, ai, ese repolo non tiña esa folla así tan comesta onte, creo, é sempre certo, e non o deixo pasar para outro día, o sea, vou nese momento a mirar que é o que comeu esa folla de repolo, porque ademais que se nota que está como recién roída, non? Que está como verde clariña, está húmeda, vese que o estaban roendo ahora mismo. Entonces vas e eu encontro sempre ou a lesma ou o caracol ou tal. Entonces, se non deixas pasar de largo o tema, ese bicho, se o quitas, xa non vai a ter nin descendencia, nin vai a seguir comendo nese repolo ou nesa lechuga, sabes? Daste conta? Pero entón despois só interiorizas dunha maneira que diste, aí hai caracol, e encóntralo. A ver, o pelo da mazorca de millo é bo para o tracto urinario? Pois sí, Fanny, é para pequenas infeccións, a ver, que non sea unha infección destas de cabalo que se achegues a ter sangre na orina, pero isto é de toda a vida, quero dicir, de toda a vida de fai miles de anos, non é algo que sepa eu agora. A barba do millo pódese secar ou pódese tomar así en crudo logo. Se está moi tierna a espiga, tamén o podes comer, porque vai pegadiño aos grans de millo e pódelo comer. Pero se non podes o guardar, pódelo quitar. Unha vez que a espiga está medrando, o que lle sale para fora non lle fai falta, porque non sei se sabedes que son realmente os pelos de maíz das espigas. Que é o que son? Porque o maíz bota eses pelos para fora, non? Eu non sei se o sabedes, pero se queredes contóvolo, para que son. Dime, Alicia, que ya le dio al dedo para arriba, pero moi bien, Alicia, genial. A que non che doeu o dedo nin nada a facer así? Non doe, nin che cobraron nada, ves? Pois moitas gracias. Tenía muchas matas de ajos, entonces los separé y los planté y ya está muy... ¡Ah, muy bien! Emma, muy bien! Emma, genial. No sé si me dijo al final de dónde era. Uruguaya, vale. Ya me he comunicado otras veces. Ya me parecía porque me sonaba un poco. Muy bien, ya los tienes muy altos, genial, genial. Si tienes ceniza de haber quemado madera solo, no vale, ya sabes, ni pinturas, ni barnices, ni que fuera de la barbacoa, porque si no va a oler a carne a grasita y atraemos roedores que no queremos. Pero si tienes un poquito de ceniza, échale ceniza de vez en cuando a eso. As miñas galiñas, os caracoles é o mellor marisco. As miñas tamén. Bueno, as miñas, se son os caracoles dun determinado tamaño, porque se son un pouco grandes, costalle moito xa. Empezan a pica e non lle vale. Teñolles que esconchar as gambas. Teño que esconchar as gambas ás miñas aquelas. O ferromol é venenoso. Eu que lle poño aos caracoles, non sei o que é o ferromol, é unha marca comercial. Eu, como non estou moi metida nas marcas comerciales de venenos, non che sei dicir, Mercedes, que é o ferromol? Pero me supoño que sí, polo nombre que ten, non son a agua destilada, son a outra cousa. Cuenta, sí, cuenta. Ah, queredes saber para que son os peliños do millo, Bueno, pois voulo contar. Mirade. As plantas, a forma de reproducción das plantas é sempre a través de unha flor. Pero hai flores moi peculiares. Non todas as flores son como nos imaginamos ahora mismo. Se vos digo, pensade nunha flor. De repente así todo o mundo pensa nunha cousa redonda con pétalos arredor, non? E todo o mundo pensa nunha flor así. Pero, por exemplo, os figos son flores do revés. O sea, todo o que está en dentro é a flor, pero sérrase ao revés. Os figos son as flores. Por iso as figueiras, dicía, as figueiras non botan flor, si que as botan. O que pasa que son flores peculiares, non son unha flor ao uso como as vemos. Por iso os figos sempre teñen abaixo un buratiño para que podan entrar moscas, mosquitos, abelliñas e avispas e así, para axudarlle a fecundalas.
E as espigas do millo, pois pasa unha cousa parecida. Son como flores, pero son flores peculiares tamén. Entonces, que pasa? Que este é unha espiga, non? Imaginadevos que este é unha espiga de millo. Sabedes que está toda rodeada como de vainas de caropa. Vai tendo como capas de unhas cousas, as follas, que a van cubrindo, non? En dentro é onde se forman as flores desa caropa, que é o que é unha espiga. E de cada flor que nace aí en dentro, ten que, de alguna maneira, ten que ser fecundada esa flor. Pero como o macho da espiga é a parte de arriba, vos sabedes que bota o millo, despois de empezar a botar as espigas, arriba bota unha cousa que se chama o senseno. Na parte de arriba dos pés de millo hai un senseno que é como se fora así, como un parajuiñas, que ten como unhas cousiñas parecidas a trigo, non? Como se fora unha aquela de trigo. Bueno, pois iso é o que ten o polen. E como chega o polen ás flores inversas que están en dentro de todas esas capas de caropa que está protegida así? Pois como non ten outra maneira de facer, porque para proteger as flores o que fai é poñerlle todas esas capas de follas, non? Entón, o que fan as flores que están en dentro crecendo fan medrar o seu estigma, sale para fora un peliño. De cada peliño que vedes en fora da espiga de millo, cada pelo é de un grán de millo. O sea, que se a espiga ten 300 grans de millo, vai a ter 300 pelos botados para fora. Porque é así, de cada grán de millo vai a salir un peliño, que o desde atrás, o sea, que se este é a espiga, o primer grán de millo que está aquí vai a botar un fío, vai a atravesar toda a espiga e vai a botar para fora. E o daqui tamén, o que medra aquí tamén. Entón, vamos a ter un peliño por cada grán de millo que teñamos na nosa espiga. E que pasa? Despois, saben cando botan, porque primeiro empeza a madurar eso, a espiga, e bota todos os peliños para fora, que ainda están verdes, ao principio son moi verdes. E cando xa o tempo é favorable e non hai humedad no ambiente, que a planta do millo é moi lista, empeza a botar o senseno arriba, o sea, ese tipo de parajuiñas que parécenos como unha espiga de centeo, non? De centeo, de trigo, de cebada, bueno, pois é así parecido. E ao banear o vento, o polen cae nos peliños. Se vos fijades, os peliños que bota a espiga, cando lle tocas, son como dan grima, porque son como pegañentos, teñen como unha especie de viscosidade, a parte de que non son suaves, non son tan suaves, porque teñen como se fora cortes mínimos, non os vemos cos ollos, pero sí que os notamos, non? Entón, fai que ese polen se pouse encima das barbas de millo, porque está tan apegañento que só recolle. E iso é o que fai germinar a espiga, é o que consigue que a espiga, cada unha das flores, se convirta en un grán de millo. É todo en conxunto que faga a espiga de millo. É así, é iso sí. Entón, por iso viña o das barbas de millo, non? Unha vez que a espiga está formada, que a espiga xa está... Ti ves que a espiga empeza a engordar. Cando a espiga empeza a engordar, os pelos xa perderon a súa capacidade para que naceron. Para que naceron eses pelos? Naceron para recoller o polen que lle vai a botar o senseno. Pero xa está. Unha vez que a espiga está engordando, xa está fecundada. Xa as flores están fecundadas, xa están facendo o seu traballo. Entón, podemos lle quitar esas barbas de millo, podemos xa quitar e podémoslas guardar, podémoslas secar. A parte xusto da fora que está moi fea, dura, seca, que suele facerse como unha marraña porque é tan pegañenta, non? Para recoller o polen de arriba, que hasta despois entre elas apéjanse. Bueno, pois cachiño podemos de cortar e podemos guardar os fíos que son como máis soltos.
porque a espiga despois realmente xa non lle fan falta, xa está germinada, xa está, quero dicir, xa ten o traballo feito. E por iso despois tamén se lle quita o senseno ao millo, porque unha vez que xa fixo o seu traballo e as espigas xa teñen o polen que botou o senseno, córtaselle para que a planta se dedique exclusivamente a engordar as espigas de millo. Porque se lle deixamos o senseno arriba, despois de máis alá do traballo que tiña que facer, que era polinizar todas as espigas, o que sigue medrando a planta. Sabes, o senseno non é que vai a ser máis grande, pero a planta sí que sigue medrando. E no momento que o cortas, a planta de millo deixa de crecer. Por iso, se non queres que as túas espigas teñan... Ti, por exemplo, podes plantar millo blanco, pero se eu ao teu lado, na miña horta, planto millo negro, millo corvo, ten en conta que as túas espigas van a estar contaminadas, non contaminadas, pero as túas espigas que plantastes exclusivamente blancas, vai haber algunha espiga que sea totalmente negra e moitas espigas van a ter algúns grans de millo do color que plantín eu. Por qué? Porque o senseno da miña horta, o polen, chegou aos pelos da túa espiga que en teoría tería que ser blanca, pero como chegou o polen de outra planta diferente, vai na polinizar e vai a ser esa espiga, vai a ser ou unha mezcla das dúas ou da que plantín eu e non da que plantastes ti. Sabes? E por iso as leiras, é moi raro que unha leira de millo, se plantas millo amarillo, que sala totalmente amarillo. Ao mellor, un gran de millo sale negro ou sale rojo, ou así. Pero iso pasa porque, aínda que sea a 2 kilómetros, alguén plantou millo dese color, non pudo traer o vento, pudo traelo un paxariño, pudo traelo unha abella, pudo traelo calquera tipo de insecto que se pousou no senseno do millo rojo e despois, pois, acabou tocando a barba da túa espiga blanca, pero non vai a colonizar o rojo toda a espiga, solo os peliños, se lle tocou solo en 2 peliños, vanche salir solo nesa espiga 2 grans de millo rojo e o resto blanco. Se tocou en 10, pois van a salir 10 grans de millo rojo. Por qué? Porque cada peliño dos que sale para fora pertenece a un solo gran de millo dos que están dentro. Entón, depende de como se polinice, vai a ser o millo de un color ou vai a ser do outro. En Amoedo chamámoslle podón, o senseno. Bueno. A flor do millo, Cris, a flor do millo está dividida en 2 partes. A femia é o macho. A femia sería a espiga e o macho sería o senseno de arriba, que é o que ten o polen para polinizar as flores femias, que son as espigas, que son as que botan as barbiñas para fora. O sea, a flor do millo, en realidad, son 2 tipos de flores, machos e femias, como hai en moitas plantas. Hai moitas plantas que xa teñen as súas flores, teñen como, digamos, os 2 sexos para se polinizar, e hai moitísimas outras plantas que teñen flor macho e flor femia para polinizarse. En Melide Corutos chámase a flor do millo. Claro, pero flor do millo non está ben definido. Marcho que teño que marchar hasta el próximo directo. Tamén que hora é? Dios mío, xa van a ser as 7 en punto ímonos, porque non pode ser que os directos duren 2 horas, Dios mío, e van a durar xa 2 horas. Pois que bonita historia, pero que non é unha historia, María, é así, o sea, científicamente é así. O que pasa é que moita xente non o sabe, eu porque che sou moi curiosa, e miro, pero por que sale, e dixo eu, pero vamos a ver, se eu plantín un rejo de espigas negras, de millo negro, outro rejo de millo amarillo, por que me salen tal? Entonces, claro, tuve que investigar. Claro, eu xa sabía que era macho e femia, pero non me daba conta eu de que cada gran de millo sacaba un peliño e pertenecía a ese gran de millo. Entonces, claro, depende como se polinice, depende o color que vai a ser o gran de millo. E depois outra cousa,
Pasa como na nosa genética, non? A genética das plantas pasa como na nosa. Hai, xa vamos a falar a niveles genéticos, hai gens que son recesivos e outros gens que son dominantes. Os gens recesivos, digamos que son como que din, bueno, pois manda ti, sabes, que se achacan un pouquiño, son como menos intensos. E os gens dominantes, digamos que teñen prevalencia sobre os recesivos, non? Que din, que chegín eu aquí, vou a mandar eu. Hai un gen, por exemplo, nos ollos, non? O color dos ollos. Bueno, xa nos vamos a ir a leyes de Mendele. Sí, moito me gustaban estas cousas cando saquei o bachiller. O color dos ollos, por exemplo, os ollos claros, o color ollo claro nos humanos é un gen recesivo. O marrón, negro e oscuros son como gens dominantes. Entonces, para que un descendiente, neno ou nena, teña os ollos azules, témonos que remontar atrás e os genes teñen que ser do pai, do abuelo, de tal. Bueno, tiñamos que facer aí unha pirámide para saber fijo cal era o porcentaje que lle tocaría a ese neno ou nena para ter. Pero se son negros ou castaños os dos pais, ainda que os dos abuelos foran azules, son dominantes. Entón van como a dominar e van a salir máis ese color logo, non? Vai a predominar máis ese color. No millo pasa igual. Hai millos que teñen os gens recesivos e outros que son máis dominantes. Entón, se ti plantas unha leira de millo blanco, é moi raro que se eu planto ao lado unha leira de millo corvo, que é millo así como azul oscuro, grisáceo oscuro, casi negro, é moi raro que a min me sala unha espiga totalmente blanca, é moi raro. E o máis normal é que como o do meu millo, o millo corvo, como é un gen dominante, vai a impoñerse e vas a ter ti máis contaminación, digamos, de millo corvo que eu de millo blanco. Entón, para que queremos Google? Temos a Nusca, home, claro! Para iso estamos aquí, Dios mío! De que país eres? Dinos, Dylan. Que digo? De que país eres? De España. De onde eres ti? De onde eres tú? Porque aquí estamos en España, pero bueno, aquí hai gente de todos os sitios, digamos, del mundo. De todos non, hombre, pero bueno, Uruguai, Argentina, Paraguai, Londres, bueno, había xente de toda España tamén, de Madrid, de Barcelona, xente de Galicia, por suposto, xente de Andorra, de Cantabria, xa non me vai a acordar. Bueno, hola desde Avilés. Hola. Eu estive en Avilés tamén, gustoume moito. Bueno, a min Asturias, toda a franja cantábrica, para min é o máis chulo. Anacleta, pero ti non me dixeches que marchabas. Eu, máis o meu home, temos os ollos marróns. O meu pai ten os ollos azuis e a miña filla ten os ollos azuis. Moi ben, pero tamén, a ver, espera, ti e o teu home marróns, teu pai, o seu abuelo, ollos azules. Vale, para que a nena teña os ollos azules, algún ascendente, non descendente de teu home, o sea, non fillo, sino pai ou tío ou pai de teu home, tuvo que ter os ollos azules, porque senón non me cadran as contas, Investígame aí. Teu home tuvo que ter ascendentes cos ollos claros, azules ou verdes, A ver. Hasta o domingo, chao, Conchi. Que vaya ben. Ola, eu quería preguntarche se lle boto sinisa tamén, lle podo botar cáscara de ovo, pero a que? Que lle botas a que? A sinisa non é boa para todo, Hai que mirar o que se lle bota, pero bueno, neste tempo supoño que se terás plantado cousas de bulbo, calquera cousa que sexa de bulbo, o sea, que cando plantes sea como unha pequena cousa de ceboliña que vai a nacer para baixo, sean cebolas, cebolletas, calquera tipo de allos, gladiolos, jacintos, jazmíns, sean flores ou sean cousas comestibles, que plantes baixo terra vai a vir ben a ceniza, calquera. Se plantastes allos ou cebolas ou así,
Podes botar ceniza, incluso unha vez cada 15 días estaría ben que lla botaras. Pero botarlle ceniza e casca de ovo, a que? E a casca de plátano, eu digo sempre, non se lle pode aportar materia viva ás plantas porque non a saben comer, non saben que facer con ela, de feito non a van a aproveitar nada de nada, cero, así, cero. Para botarlle cascas de plátano, o sea, tonas de plátano a unha plantación, porque queremos que teña un extra de potasio, porque lle vai ir ben e tal, e vai ir ben, pero para que lle sea asumible pola planta, vos pensade, a planta non ten dentes, non pode comer, non pode tampouco cambiarse para ali, para o lado, porque ali ten mellor terra. En donde a plantas é o sitio que ten para comer, non pode moverse. O único que pode é expandir as súas raíces para ir a buscar alimento, eso sí. Pero claro, as plantas obteñen o alimento a través da agua, o sea, van a absorber a agua cos nutrientes, non? A través da humedad que teña na terra, como van a comer as plantas, non? Bueno, despois fan a fotosíntesis, pero bueno. Entonces, calquera cousa que lle botes á planta, se non está resumida á mínima expresión, non lle vai a ser rentable. Ti botas cascas de plátano para que unha lechuga teña potasio e non lle chega nunca na vida. Porque unha lechuga en 3 meses tela para comer, ou en 4 todo máis, non? Dependendo do tipo de lechuga, máis cando a plantes, porque unha lechuga no inverno queda quieta tamén, non deixa de... non crece, non? Entonces depende, pero as cascas de plátano, unha lechuga así botadas así, non lle van a facer nada. Agora dime ti, bueno, a min dixeronme que era moi bo para lle botar aos rosales, bueno, é bo para todo, pero para lle botar aos rosales, eu botolle, vaille moi ben, mas eu botolles así, sin secar, nin triturar, nin nada. Vale, pode ser, pero ti botaslle aí as cascas de plátano a un rosal. Un rosal pode vivir 20 anos ou 30. Se lle botas aí as cascas, non vayas a pensar que as que lle botastes o antante vai a asumilas este ano. Non é capaz, non pode, é imposible, non o descompón a terra. Si ti, claro, lle aportas sempre cascas de plátano ao rosal e está maravilloso e vaille ben, é porque lle están aportando potasio as cascas de plátano que botastes hai 3 ou 4 anos. Pero iso nunha lechuga, nun repolo non vai a pasar, entonces non vale de nada. Outra cousa, isto é, pensádelo un pouco, me dades, a mí non me tendes que dar a razón, pero ides a dicir, joder, pois ten razón. Ti colles cascas de plátano, non? Vas a plantar aquí un repolo. Aquí ao lado poslle cascas de plátano. Esas cascas de plátano, para que se desintegren a unha mínima expresión, que a agua que come a planta, que absorba a planta, sea capaz de levar algo de potasio nesa agua que a planta vai a absorber? Vos pensades que esa tona de plátano vai se a descompoñer hasta tal punto que esa planta vai ser capaz de absorbelo? Estou falando dunha planta de comer, destas que en 3, 4 ou 5 meses xa tes que quitar. As tonas de plátano non tardan tan pouquiño en descompoñerse. É imposible. Entón, que vai a pasar con esas tonas de plátano? Dúas cousas. Unha, que a vayan comer outros animales que non son os descompoñedores naturales da terra. Quero dicir, ti botas aí tonas de plátano e de masán e de non sei que, e o que vas a facerlle é un festín para babosas, caramechas, para algún tipo de ratiño ou así, ou algunha toupeira, se empezan a, en vez de descompoñerse, pudren esas tonas de plátano, entón faslle un festín. Vai para ali a toupeira, van para ali as miñocas e cómeno. Se son miñocas aínda nin tan mal. Por qué? Porque as miñocas van a comer esas tonas de plátano e van a cajar nese mesmo sitio, porque a miñoca non é unha cousa que se mova moitísimo. Entón, a planta aínda pode ser que aproveite algo do potasio, porque a miñoca, a lombriz de terra, lle fixo o grandísimo favor de comer a tona de plátano, digerila e cajala para ela. Entón a planta vai a poder aproveitar. Pero se non, non, porque a humedad que hai na terra non lle vai a permitir a casca de plátano, a tona de plátano, non lle vai a permitir secarse para descompoñerse. Entón, o que vai a facer é pudrirse. Se se pudre, xa non é o mismo componente, se se pudre, pode formar hasta incluso uns hongos
que non son para nada recomendables, porque as tonas das cousas así xuntas e máis o plátano que ten como esa viscosidade, cría como un moho, blanco, negro, gris, rojo. Si os mohos son blancos aínda tal, pero como o moho empece a tirar a colores, color tella, color rojo, un negro así tal, desconfía, estás inventando hongos. Entón, as tonas de plátano, si queres aportar, a ver, sempre se poden botar á composteira sí, todo, á composteira podemos botar sin problema, porque os bichos que van a ir á composteira a comer van a deixar ali o seu excremento, entón vai a quedar todo aí, non é como unha descomposición, vai haber bichos descompoñedores, bichos rastreros, comedores, hai de todo, na composteira sempre. Agora, aportarlo á planta, teño que dar regurgitado, o sea, masticado, tragado e regurgitado, non sei como se di, regurgitado, eso. Entón, a mellor maneira de, aquí eu vos enseñar, pero non sei se teño, bueno, a tona de plátano haina que deixar, a ver, aquí teño alguna, creo, mirad, aquí vamos, mirad, esta é unha tona de plátano. Se a deixamos secar así hasta que sone, porque sone, mirad. Bueno, hasta que sone máis incluso, porque a podes poñer ao sol, podelo poñer ao calor do fogón ou así, nunha fuente que lle dea calor e que lle dea sol. Mellor non directo para que non se deshidrate rápido e non lle marchen as cousas que ten, non? Entón, de que está así, isto ainda hai que triturar. E de que estea triturado e polviño, entón é cando lle podemos aportar á planta e vai a ser máis asumible, porque se isto está triturado, feito polvo, está como a fariña, igual que fariña, nunha procesadora, nun molinillo ou algo así que teñades. Entón, se está triturado, a humedade, ti botaslo á terra, e xa a humedade vai se encargar moito máis facilmente de descompoñer todas as moléculas do polvo do plátano xa seco para que a planta os poda absorber, para que lle sea asumible, para que na corta vida dun repolo, dunha lechuga ou dun tomate lle dea tempo a aproveitarse do que lle queres botar. É unha tona de plátano botada así tal cual ao lado dun tomate non lle fai nada, nada, faz ao revés, polo que vos digo que pode criar hongos, pode criar, atraer bichos que non queres ali e tal. Entón, eu teño varios vídeos, teño dous, un exclusivamente solo falando da tona de plátano, como utilizar as pieles de plátano como fertilizante ou algo así se chama o vídeo, e outro que, bueno, depois dime de conta, fixen un vídeo tan grande que quixen meter tantas cousas para vos enseñar tanto, que depois dime de conta que ese vídeo que se facía como un pouco bola, non? Que xa me dixo algunha xente que se facía tal. Entón, o que vou facer é separar todas esas cousas para falar mellor delas e dedicar un vídeo a cada cousa, sabes? Por eso teño un que só fala das tonas de plátano, e que lle aportan ás plantas, cando botarlo, como asumen as plantas, así que hai que ir a verlo. Bueno, María del Carmen, pregunta. Pregúntame, María del Carmen, se os cítricos tamén os pos na composteira. Por suposto que sí. Hola, que sorpresa, creí que non hacías directo, non me enteré. Ai! Bueno, mía culpa, porque tampouco non é que avisaran con moito tempo de antelación, pero nunca sei moi ben como facer eso. Non, tendesme que dicir vos. Con canto tempo vos teria que avisar? Non, porque eu normalmente aviso en Instagram e en Facebook, non? Hoxe directo e tal. Pero, claro, é que avisar 2 días antes pareceme ridículo, porque non sei, pareceme que non teño tanta... que non son tan importante como para dicir 2 días antes, Dios, diante, mi madriña querida, 2 días antes avisar de que vas a facer un directo o domingo. Quero dicir, entón non sei moi ben cando avisarvos. Entón, tendesme que dicir cando sería o día antes, a verdad que eu xa avisín 2 horas antes solo,
que queres? Colleu así o toro, fume pasear ao monte á mañán, depois vin, fixen de comer, ainda fun abaixo da quiriga, onde fun á galeña, fun así, entonces, el falso es bueno para las tortas. Walter, saluda, por favor, a Fasolito. Hola, Walter, Fasolito, non sei quen é Fasolito, pero eu mira, por dicirlle a hola, Fasolito, me costa nada, Walter, pero non entendo, Walter, o que é el falso es bueno para las tortas. Escríbeme, Walter, a ver si che collo o que me queres preguntar, que non o sei, sinto. Unha pregunta, que os poño na composteira, por suposto que sí. Nunha composteira podes botar calquera cousa de origen vegetal, sin abusar de nada. Isto é como todo. O que non podes é botar un caldeiro así cheo solo de, por exemplo, de haber exprimido o zumo de naranxa todos os días que o xuntastes ali. Que tamén podes, que non pasa nada. Pero tes que intentar intercalar de cousas, non solo cascas de naranxa. Pero se lle vas intercalando non tes problema ningún. E se un día, por exemplo, non tes nada para lle intercalar, sempre podes ir a un bar e dicirlle, por favor, podesme guardar a borra do café. E xa está, xa tes unha materia aí buenísima para lle aportar á composteira. Esa vas a ir intercalando, esa non é tan grave, digamos. Por exemplo, tamén, cando cortas os céspes ou a erva ou así, tamén vale, podes lle botar a composteira, sea do que sea, a erva que sea, toda a erva vale para a composteira. Cal é o problema? O problema está en que se faz unha capa moi alta tampouco, de 15 centímetros ou así, o que vai a facer é unha cama quente, vai a entrar en descomposición dunha maneira diferente, vai a criar moito calor. Entón, se fa a capa moi alta, podes encontrarte con un problema que a parte toda de abaixo. Entón, intenta mezclar, airear, ou non botar todos os céspes xunto, sabes? Para que se vaya como descompoñendo de outra maneira, máis pouco a pouco. E ir como intercalándolle cousas. De origen vegetal tamén podedes botarlle cousas, pero solo pelo, porque me preguntaban aí atrás, o alán de ovella, cando trasquilas unha ovella, se se pode botar a composteira. Por suposto que se pode botar. O problema está en que non sabes canto tempo vai tardar en descompoñerse, se che vai a facer falta ese compost, se lle botas en riba tonas de fruta e despois botaslle, non sei, imagínate, de trasquilar 3 ou 4 ovellas. Iso vai a facer un bolo e vai a tardar máis en descompoñerse. Non pasa nada, pero non vas a poder usar ese compost dentro de 2 meses ou 3, porque non vai a estar descomposto. Pero, bueno, eso, que lle pode... O problema sempre é a cantidad. Iso pasa como en nós. Hai alimentos que sean malísimos para a salud. Depende, bueno, unha depende do teu estado de salud e se eres alérgica, pero sacando esas dúas cousas, todo é tóxico. Porque se ti comes da mañán á noite exclusivamente naranxas e non comes outra cousa, vas a ter carencias, vas a ter problemas de salud, vas a empezar a ter, pois nada, todo é a xusta medida. E na composteira vai a pasar igual. Pódese botar cítricos, por suposto que se poden botar. Incluso, que hai moita xente que o di, pero que non é verdad, que nas composteiras de miñocas, na vermicomposteira ou lombricomposteira, que non se poden botar cítricos, nin cebolas, nin cousas que sean moi ácidas ou así. Bueno, tampouco non é tan así, porque eu sei como viven as miñas miñocas e levan reproducíndose, o sea, por miles e millóns desde fai anos, fan o compost genial, e eu sei o que comen. Porque eu sei que é como os pitos, é como as galiñas, eu sei o que comen as miñocas. Eu botolle tamén cítricos, non? De haber, o sea, de haber feito o sumo de naranxas, mandarinas, limón, pomelo ou que sea tal. Hasta teño a costumbre de meter unha tona en dentro da outra tona e ao mellor vai un tocho así de tonas de naranxa para verme composteira. Non a van a ir a comer? Vai, ese non a van comer, porque dali a 2 días ou 3 vou mirar, levanto as tonas e están todas aí comendo, iso é porque lle gusta. O sea, non son parvas,
Que pasa? Outra vez volvemos ao mismo. O problema está na cantidad. Ti, si solo sempre lle das de comer, abusas dos cítricos e non lle aportas outro tipo de comida ás miñocas, van a marchar porque comer comen, pero joder, non lle agrada, queren máis variedade, non? Eu, por exemplo, as miñocas, se lle das fruta que sea carnosa, dulce, e lle bueno, eso pírralles, encántalles, as zonas de pelar unha piña, ou, por exemplo, no tempo dos caquis, que me caen caquis ao chan de maduros ou tal, que non me dá tempo a comelos, botarlle un caqui, ou as masáns cando están podres. As masáns é unha pasada, o que lle gustan, eu penso que é lo más. E, bueno, pero depois no verán tamén melón ou sandía ou así tamén lle gusta moito. Que pasa? Que non se lle pode botar verdura ás miñocas? Por suposto que sí, e vai así na comen tamén. Incluso, eu ás veces botolle cachos de madeira podres. E vai así non lle gusta. Que vai así non están ali todas a comer debaixo do pau. Ten que estar moi mollado e moi podre, sabes? De que colles o pau e podes desfacelo ti así. Incluso de vez en cando as miñocas tamén está ben coller un cacho de cartón que sea castaño, non me valen tintes de cartón blanco nin nada, non, cartón castaño, sin plástico, sin grapas, sin cinta aislante, sin nada, cartón, mételo durante un día, dun día para outro, nun caldeiro con agua, ese cartón, e despois, ao día seguinte, cando xa estás hablando que xa se desfai, cóllelo e póselo así nunha esquiniña da vermicomposteira. Bueno, vai aos 2 días a mirar onde están as miñocas. Podes flipar o que lle gusta o cartón. Cartón, serrín, o serrín de haber cortado, por exemplo, madeira, sabe? Madeira limpa, sin barnices e sin... Cando estás ca motoserra ou así, un puñadiño dese serrín tamén lle gusta moito, se está húmedo. Así faslle un menú variado. A ver, bueno... eu cocín 10 minutos a casca de plátano, casca de ovo para regar as orquídeas, non lle vale de nada, pero bueno, fai vídeos que van para a miña libreta de apuntes. Ves, Celi de Estramundo, non, de Extremadouro, joder, pouco menos me sale o nombre, ten unha libretiña de apuntes e vai apuntando cousas. Chámase libreta de Nusca ou algo así. Yo yergo las cáscaras de plátano, eso non vale de nada, non vale de nada, non lle aporta nada, non hai, o sea, o potasio que queremos sacar da cáscara de plátano quedase aí, despois de ferver tamén, así que non, a ver, non lle fai mal, home, quero dicir, mal non lle fai, pero ben... Tampouco, creo eu. Nusca, cando podo sementar o millo para as palomitas? Cando outro, igual, María Juana, igual. Que resultado dará? Compraste semilla? María Juana, non era necesario comprar semilla en sobres de palomitas de maíz. Por qué? Porque o sobre, bueno, non pasa nada, que eu tampouco, pero joder, un sobre así, deste tamaño, de semillas de palomitas de maíz. Me imagino que traerá un puñadiño así, unha cucharadiña delas, e que che valeu 2 ou 3 euros. Me imagino. Bueno, pois ti colles no supermercado, en calquera supermercado, hai palomitas de maíz, pero non as que son de facer no microondas. Esas non, porque xa veñen tratadas, veñen con sal, veñen con aceite, veñen... Esas non. Pero ao lado das pipas e dos cacahuetes hai tamén bolsiñas pequenas de palomitas de maíz e non valen nada. Non chegan a 1 euro siquera, é un cuarto quilo de millo, e tes aí millo para facer palomitas 4 ou 5 veces ou 6 para ver películas, máis para plantar por menos de 1 euro. Entón, a pregunta de María Juana é cando podes sementar o millo das palomitas? Cando se plante na túa zona, cando ves que os veciños empezan a plantar o outro millo, plantas ti o das palomitas. Non tens por que sabelo, quero dicir, porque en cada sitio podese plantar en maio, junio ou julio, eu que sei. Cada sitio depende do frío que faga, non? Ti cando ves os tractores que empezan a facer tal e todo o mundo está a sementar, ti sementas o teu millo de palomitas de maíz, a cando outro. Onde podemos comprar a subía de 3 anos? De 3. Eva, de 3 non, dura 500.
Se non sacas da terra, dura para sempre, para sempre. Chámanlle a xudía dos 7 anos, pero 5 ou 7 anos, chámanlle así, pero realmente dura toda a vida. Poderase comprar a través de internet, creo, como se chamaba? Scarlett, vai collendo nota. Vean, estoucho dicindo tal e como se escribe, porque vean significa judía. Entón vean, Scarlett, non me vai a acordar agora, porque me preguntaron tantas veces que, joder, pero tan difícil é de encontrar. Esa casi me quedou o nombre. Espera, Runner, Scarlett, vean, ou así. Pero, bueno, a través de internet. Ainda que si conoces alguén por aí que teña, tamén che pode dar un puñado delas que son moi productivas, non tal. María, dime, avisa pola mañán no YouTube? Eu non teño Instagram nin Facebook, vale, non me din conta, porque non metín no YouTube. Tes razón, María, que sempre o meto, pero non me acordou. Bueno, pois eso, máis preguntiñas por aquí. Eu a casca de ovo teñoa en polvo. Así é como hai que facer. Eso é o que hai que facer. É deixar secar as cascas de caches na masalada. Aquí estou eu. Eu as miñas cascas de ovo, a ver, ás veces tamén as boto na composteira, se as botas na composteira poden ir así, non pasa nada, xa os bichos se encargan de desfacelas. Pero agora como ven aí a primavera e necesito cascas para facer para a horta, para cando plantemos as solanáceas todas, non? Os tomates, os pimentos, as lechugas, berenjenas, bueno, cando veña o fervedoiro todo de plantar sin control, pois para iso estou na secando, non? Poño así nun cesto que lle dé ben o aire por dentro e por fora, porque nunha bañeira poden criar moho ou hongos ou así, e poño a cerquiña do calor, sabes? Teño aí cerquiña do fogón e tal, hasta que escachen, que xa queden, mira, nada máis tocarlle, e xa casi quedou reducidas a polvo, porque está tan seca, que se lle fago así, xa casi que a man xa desfago toda, desfago a viva. Entón, canto máis seca estea, mellor. E de que está así, moi seca, hai que procesar tamén en unha, bueno, eu teño un triturador destes potente, tritúralo en polvo, porque pasa o mismo que é o plátano, por eso Karina Sevilla sabe, moi ben, porque vai a ser a maneira que lle sea máis asumible ás plantas, porque as plantas con isto non son capaces de facer nada de nada, non fan nada. Pódense achegar aquí, pero é que a planta non o vai a aproveitar, é que é imposible, porque as raíces da planta o que fan é absorber nutrientes gracias ao equilibrio de humedad que hai no substrato no que está plantada. Entón, isto, as plantas, nada, cero patatero. Hai no que reducir a polvo. Así que empezade a poñelas a secar xa. Reduxe ao polvo, a casca de plátano moi ben, tamén a polvo, porque senón non vale de nada, secalo todo e despois pasalo pola trituradora. E quería saber se yo podo botar os repolos de lechuga. Por suposto, claro que sí, claro que podes, a todo. Mira, ademais, repolos, lechuga, coliflor e todos as solanáceas que vamos a plantar agora na primavera. Dá igual, ou plantes o que plantes, ti si podes botar un pouquiño de, bueno, mezclas plátano con ovo, me imagino que terás, tampouco abuses moito de botarlle casca, quero dicir, non vai a ser que estes aí a jardar e que lle botes así un puñado a cada planta, así non é, unha cucharadiña así, máis ou menos a cada planta, chégalle tamén para a vida da planta, dadevos conta que realmente un tomate, un repolo, unha lechuga, ten unha vida de que? Bueno, o tomate pode vivir 4 meses, 5, 6 meses, todo máis, pero despois xa morre, entón chégalle de sobra. E o que sobre tamén se queda na terra para a seguinte planta, sabes? Cando vai rotando, cando saquen os tomates e plantes, por exemplo, cebolas ou os allos, ainda lle queda tamén aí.
Vale, búscote por aquí para a próxima. Chao, Óscar. Eu tamén marcho, porque levamos aquí, dicen que ás 7 paramos, pero eu é que son así, como me tiren da lengua ata... Bueno, unha cousiña máis, a mí me las dio unha vendedora en el mercado ecológico, alfabas de 5... Ah, mira que guai, ves? Eu tamén cando as teño, no verán, levollas aquí a unha chavala que ten unha tienda que vende así produtos todos para a horta, piensos e así, que se chama A Sementeira, e ela encárgase de repartirlas a quen llas pida, quero dicir, non volas van a cobrar porque eu doullas, entonces ela levolle para ali 1 kilo, 2, 3, os que teño así demais, que a min ves que non me fan falta, e dígolle, toma para repartir e tal. Entonces, claro, pois é que te regalan dándoche así un puñado delas a tes, porque despois na seguinte produción xa tes para regalar ti tamén, sabes, pois moi produtivas, moi produtivas, dá moitísimo. Trituro, faego polvo, llevo años usándolas, moi ben, Maite, cáscara de plátano, cáscara de ovo, moi ben, en polvo, é como ten. É como se bota o café na terra. Fixestes moi ben, Gris, en poñerme chismes, porque como xa quero desconectarse, non che va a facer moito caso. O café podese lle botar de dúas maneiras, ou no furadiño tamén, cando plantas, lle botas disto tamén, depende un pouco que sea, non abuses moito porque o café tamén acidifica o terreno, e non todas as plantas necesitan acidez. Se lle baixas o pH á terra, podes ter problemas con algunhas plantas, non? Bueno, bloqueaslle a absorción de outros nutrientes, por exemplo, tampouco non é que as... Bueno, sí, podense chegar a matar, pero xa é difícil. Tiña que ser a mitad café e a mitad terra. Pero bueno, o café, se non sabes como botarlle, botalle a composteira, eso sempre. E se non, así por riba, sin preocuparte demais, porque a chuvia e a humedad se van a encargar de irlo descompoñendo e se van levando para baixo os nutrientes todos que lle vai a aportar o café á planta, á terra, e incluso lle podes botar á terra sin que plantara xa, sabes, non é... Vas a plantar dentro de 2 ou 3 meses? Pois botalle agora xa, que o vai absorbendo. Hola, me saludas? Claro que sí. Hola, Yadieliz. Non é un nombre que sea moi común por aquí. Estou segura que non eres ni de España, ¿no? Yadieliz, te saludo. Te mando un besito, Yadieliz Michel. Gracias, Nusca, me tengo que marchar hasta el próximo día. Moi ben, Mariana. Pódense secar no forno? O que? As cascas de ovos? Non fai falta, non é necesario. Con que se deixen así, se secan elas solas. Non é necesario, porque ademais, no forno, como te pases, hai unha liña tan fina que separa o secalas de queimalas que non cho aconsello. Nin castonas de plátano tampouco, porque hai unha liña moi fina que separa. Bueno, pois nada, eu tamén me teño que marchar, xentiña. Pois nada, sinto moito se houbo algunha pregunta que non contestín e vos parece importante, buscádeme en Facebook, buscádeme en Instagram, ou a través daqui do meu canal tamén, neste directo, por exemplo, ou calquer outro, e facedeme unha pregunta, preguntádemo, entón verei na millor, porque as preguntas, a ver, non sempre podo contestalas, pero hai unha maneira de mirar, teño preguntas pendientes de contestar, e miro, sabes? Entón, pois, intentarei contestarvos. Sí. Entón, pois nada máis, miña querida, moitísimas gracias por estaredes aquí acompañándome, por tomar este café comigo neste domingo, xa se nos fixo de noite, xa casi a hora de ir a tomar un café por aí, e de facer a cena para ir para cochar, para ir para dormir. Así que, pois nada, xentiña, como dixo sempre, e dixo con idea de que me fagades caso, Coidádevos, portádevos ben e, sobre todo, sede moi felices. Bico.